As miñas compañeiras de mesa, a miña dereita Paula Cabaleiro, que é a coordinadora da sección de Creación e Artes Visuais Contemporáneas do Consello da Cultura Galega, que é a sección responsable de organizar esta xornada, e tamén a miña esquerda Rosario Sarmiento, membro da sección e que realmente é a coordinadora xunto con Paula da xornada que nos convoca hoxe aquí, baixo o rótulo Fotografía e Feminismo. Naturalmente, saúdo tamén aos nosos convidados, o noso convidado e convidadas do día de hoxe, agradecendo naturalmente a disponibilidade para participar nesta xornada e mesmo para viaxar incluso desde moi lonxe, non? Bueno, recibímonos cun día bastante aceptable, o sea, que benvidos e grazas por acudir ao noso chamado. Tamén, naturalmente, o público asistente, tanto, sempre hai que dicilo, non soamente o público que estea na sala, que está xa agora desde primeira hora, pero que estará na sala ao longo do día de hoxe, mañá e tarde, senón tamén os que nos seguen a través de internet e incluso saúdo os que nos seguirán no futuro. Todos deben saber que toda a xornada se grava para que logo vamos, se está emitindo en directo neste momento, pero que todas as xornadas quedan logo subidas para ulteriores visitas a través da nosa web. Ben, a ocasión, calquera día podía ser unha boa ocasión para falar do tema que nos convoca, pero realmente non podemos obviar que onte foi o día 25 de novembro, o Día Internacional da Eliminación da Violencia. Nós, desde hai moitos anos, procuramos programar no mes de novembro en relación con este tema e cas beiras deste tema, pero non facelo nunca o propio día 25 de novembro, convocando actos presenciais cando a presencia ten que estar fora das paredes, ten que estar na rúa. Por tanto, como non convocamos o día 25 de novembro, si podemos convocar outros días de novembro. O día 5 de novembro, en concreto, fixemos a nosa xornada anual baixo un título que xa ven desde hai, non sei se 8 ou 9 anos, outras formas de violencia de xénero, non? Este ano foi dedicada á violencia económica, organizada polo noso Centro de Documentación e Igualdade e Feminismos, o CEDIF. Onte saímos de maneira non presencial cunha monografía temática dedicada aos ecofeminismos e hoxe estamos aquí para falar de fotografía e feminismo. Esta xornada de hoxe, a diferencia das dúas que mencionei hai un momento, está organizada pola sección que decía antes, Creación e Artes Visuais Contemporáneas. Do tema falarán máis elas, pero debo decir que desde o punto de vista do Consello, a xornada de hoxe, o tema que trata, realmente colócase en dúas liñas de traballo que non se separan, xino que se unen, que son como dúas partes dunha mesma realidade que nos convoca. Por un lado, a memoria. Nós estamos obrigados a recuperar a memoria de todas as mulleres artistas que no seu momento non conseguiron a visibilidade necesaria, tamén por un certo tipo de violencia exercida sobre elas e o seu traballo. E por outro lado está o presente, é dicir, o feito de que a partir, pois, dun proceso que se acelera durante unha parte do século XX, sobre todo a mediados do século XX, as mulleres foron incorporándose como creadoras de maneira moito máis masiva, moito máis presente, tamén con maior visibilidade, ese labor creativo colectivo. E, por tanto, tamén achegando como creadoras pois, as imaxes e as temáticas que lle interesaron, facendo o seu propio relato con olladas de muller. En ambos casos, pois, se trata, en definitiva, de visibilización, o seu punto de homenaxe e tamén o seu punto de xustiza. Ten a palabra Paula Cabaleiro. Moitas grazas, presidenta, non somente por estar hoxe aquí, senón por todo o apoio que sempre prestas a esta sección de creación e artes visuais contemporáneas. Dende esta sección levamos a cabo diferentes liñas de traballo, algunhas para revisar a nosa arte, con esta frase tamén como título, para revisar pois algunhas figuras trascendentais na nosa cultura galega, tamén un ciclo que estivo, aínda está inconcluso, a revisar a situación da arte dende diferentes axentes ou parcelas dentro da arte contemporánea, como ciclo que se titula Arte en tempo real, pero tamén sempre, cada certo tempo, hai xornadas máis monográficas sobre temas concretos que requiren un foco especial e pormenorizado de algunha temática concreta, como é o que hoxe nos ten aquí, non? Arte, a fotografía en relación tamén ao feminismo, e facer un pouco esta revisión, como dicía a presidenta, tan importante en torno á memoria, non? Facer esa sorte de analoxía da nosa fotografía e das nosas fotógrafas. Ademais, citas como 25 de novembro, a loita por a igualdade a entendemos de forma transversal, así que dende esta sección tamén queríamos sumar o noso grao de area a loita pola igualdade, a loita contra as violencias machistas, e facelo dende a arte contemporánea como ferramenta tan transformadora, con tanto poder para tamén sensibilizar aos públicos, tamén para remover, conmover, sensibilizar sobre esta lacra que nos atañe a toda a sociedade. Eu quería agradecer de forma moi especial hoxe a Rosario Sarmiento, compañeira na coordinación, porque ademais esta xornada tamén é un pouco especial tamén para ela. Tras 8 anos de dedicación, bueno, ademais moi proactiva a esta sección, cesa nesta sección, tal e como marcan os estatutos desta casa, para que cada 8 anos entren novos profesionais. Eu lle quería agradecer dunha forma especial porque o seu traballo foi, vamos, incuestionable, impagable para esta sección. Seguiremos tirando dela cando se deixe, porque é unha das grandes coñecedoras da arte galega, dende o comisariado, dende a crítica e dende a investigación. E, bueno, quería ter este agradecemento especial, porque ademais, bueno, facelo en cocoordinación, pois para min tamén é certamente especial. Agradecer a todas as persoas relatoras que hoxe nos acompañan, Carmen Dalmao, Ánxela Caramés, Carlos Castelao, Laia Sendón, Silvia Omedes, Andrea Costas, Alba Díaz, Margarita Ledo Andión, e tamén as produtoras de Illa Bufarda que van a poñer o broche audiovisual a este peche da xornada. Prefiro que fale Rosario Sarmiento, pero bueno, agradecer a todo o público que está connosco hoxe. Hoxe vai ser unha xornada longa, seguramente haberá xente que se vaia sumando, pero sempre creemos que o encontro presencial nesta casa tamén é importante, como Casa da Cultura de todos e todas. Moitas grazas e dou paso a Rosario Sarmiento. Bueno, bos días a todos e todas. En primer lugar, agradecer estas palabras tan cordiais, tanto da presidenta como de Paula Cabaleiro. Dicir que, bueno, para mí foi, como antes transmitía a Charo Álvarez, a nosa presidenta, foi un auténtico placer estar durante estes 8 anos traballando aquí no Consello da Cultura Galega, con compañeros e compañeras que, bueno, pues fixemos un traballo a veces en condiciones complicadas, recordo a pandemia que sufrimos, pero a pesar diso seguimos traballando na casa, e bueno, pues aprendí moito e foi unha experiencia realmente extraordinaria, pero como xa lle dixen á presidenta, estou a vosa disposición tamén para todo o que queirades tirar de mí en calquera momento, porque de alguna maneira eu tamén isto considero a miña casa. E, por suposto, a Paula por todo este tempo que tamén estuvemos traballando, e penso que esta xornada de fotografía e feminismo, de alguna maneira, pues, bueno, pues, tanto Paula como a min, pues, é un tema que creo que nos está moi cercano a nós, a nosas trayectorias profesionales. E, bueno, de alguna maneira nos sentimos moi vinculadas, ¿no? Profesionalmente e tamén emocionalmente. Evidentemente, en fotografía e feminismo, unir esas dúas palabras, esos dos conceptos, de alguna maneira, penso que estamos buscando a conexión entre dos ámbitos que pois, a historia das mulleres, de alguna maneira, pois, deixou no segundo plano. A fotografía parece que na historia da arte sempre foi unha convidada secundaria e as mulleres tamén na historia de arte fomos unas protagonistas secundarias na historia que nos tocou recorrer, no? Percorrer. Sí que é certo que o século pasado, desde a segunda mitad do século, sobre todo das últimas décadas, parece que ese tempus, no, se ha ido recuperando e estamos xa, afortunadamente, en outro momento. Entonces, digamos que unir esas dos cuestiones, unir tamén esa memoria e actualidade, era, de alguna maneira, a idea que nos moveu para facer esta xornada larga, pero longa, pero creo que interesante, que vamos a iniciar con Carmen Dalmau, que é unha historiadora, ahora lle presentarei máis polo miúdo, que nos va a falar dese escenario das mulleres fotógrafas en España. Despois seguiremos con unha mesa redonda que xa falaremos desa mesma situación desde a crítica, desde a historia, desde a educación en Galicia. Xa pola tarde falaremos con Silvia Omedes de arquivos fotográficos de mulleres, sobre todo centradas no ámbito documental, para logo rematar con unha mesa redonda que penso que tamén será exactamente igual de interesante co resto da xornada, xa con creadoras plásticas en Galicia, no? Para tamén rematar al final con Illa Bufarda e un documental, bueno, que de forma, digamos, máis gráfica veremos o protagonismo das fotógrafas en Galicia. Así que, evidentemente, dar as gracias, en primeiro lugar, ao Consello e, en segundo lugar, a todas as persoas que van a participar, porque en algunos casos sé que ha sido complicado vir e estar aquí con nós, porque, bueno, por los temas profesionais de moitas delas, e, por suposto, todo o público que está aquí, que nos están escoitando. Así que, moitas grazas. Moitas gracias. Ben, pois chamamos a Carmen Dalmau á mesa. Ten cuidado. Pendiente. Sí. Tienes proyección, Carmen. Ah, sí. Bueno, pois seguimos coa primeira intervención da mañán, que a crítica, comisaria de exposicións especializada en fotografía, Carmen Dalmau. Carmen Dalmau tiene unha longa trayectoria, formouse como historiadora da arte e historiadora tamén en Historia Moderna e Contemporánea, ten impartido conferencias, titorías e obradoiros, é autora ademais de un blog de fotografía que se chama Ante vuestros ojos e é autora de dous ensaios, dos libros que a mí me parecen fundamentais para falar do territorio no que vai ela a comentar, que Elogio de la mirada, un libro donde de alguna maneira ela explora o fotográfico como continuidade do pictórico, o cual é un punto de partida, a mí paréceme interesantísimo, e o recentemente publicado Las mujeres disparan, que é unha historia de las grandes fotógrafas en España. Carmen ten colaborado en múltiples publicacións de arte contemporánea, foi directora da Galería Cero ata a súa clausura no ano 2019 e vicepresidenta da Plataforma por Centro de Fotografía e Imaxe. Tamén en Galicia ten participado como xurado, pois, do Premio de Fotografía Luis Casado que organiza a Diputación da Coruña. Así que, benvenida, Carmen, moitas gracias por estar aquí e lle cedo a palabra. Pues muchas gracias por invitarme a esta ciudad tan maravillosa y gracias al Consello da Cultura Galega, que es una institución que deberíamos copiar en otras comunidades como la mía. Y, por supuesto, a toda la gente que está en la sala y a la gente que también nos está viendo por las redes, en Internet. La conferencia empieza con una pregunta que yo creo que es la inflexión, con una pregunta y con una pintura, bueno, es que con una fotografía, para ir pasando al tema. La pregunta es de Linda Nolic, que es una historiadora del arte, que en el año 72 hizo una pregunta que hasta entonces a nadie se le había ocurrido preguntar. ¿Por qué no hay grandes mujeres artistas? La misma pregunta puede ser referencia para por qué no hay grandes mujeres fotógrafas, ¿no? Y a partir de ahí, una pregunta que sirve igual para analizar los temas queer o los temas de colonialismo, de por qué. Y ella dice que me voy a permitir leer su cita porque me parece muy interesante para enmarcar la reflexión de la conferencia. Dice: en el campo de la historia del arte, el punto de vista occidental, blanco, masculino, inconscientemente aceptado como el punto de vista de los historiadores del arte, puede ser inadecuado, no solo por razones éticas o morales o por su elitismo, sino por razones puramente intelectuales. Entonces, a partir de aquí es cuando empieza nuestra reflexión en relación a la fotografía, al arte y al feminismo. Fijaros, la primera exposición que hay dedicada a las mujeres fotógrafas es en 1997, en un museo que se había abierto una década antes en la ciudad de Washington, dedicado al arte hecho por mujeres. Y es una exposición que sucede a más de un siglo de que la fotografía tuviera su acta de nacimiento en 1839 en la ciudad de París. Entonces, a día de hoy, es verdad que, como ha dicho en la mesa anterior, la situación ha empezado a cambiar, pero seguimos teniendo que dar pasos hacia adelante. Esta es Sanaa Turbau, que es también autora de la imagen del cartel de las jornadas y que en concreto esta imagen estaba en París Photo, una feria, la gran feria de la fotografía que se ha celebrado en París la semana pasada y que tiene una iniciativa interesante que es Elles por la Foto. Es una iniciativa que está participada de la Feria de París Photo, que es una feria comercial, con el Ministerio de Cultura francés. Y empezó en 2018 porque se dieron cuenta, el Ministerio de Cultura francés, que en el 2018 solo la participación de mujeres fotógrafas era del 9%. Entonces, en 7 años, a día de hoy, en esta feria y después de esta iniciativa que hace un recorrido comisariado por todas las galerías que están en la feria, se ha llegado a un 39%. Es decir, todavía estamos lejos de las cifras reales de la participación de las mujeres fotógrafas en las galerías comerciales. Y luego otra cosa más interesante, que es que incluso habiendo aumentado el 38-39% de la presencia femenina en la feria, es que las ventas todavía no llegan ni siquiera a ese 38% de mujeres expuestas en la feria. Se sigue comprando más obra de los fotógrafos que exponen en la feria, ¿no? Y además, aunque este año sí que se ha producido una inflexión, por ejemplo, interesante, que es que Sofía Kulik, un gran tapiz, una pieza muy interesante, ha sido la pieza más cara vendida en la feria por unos 200.000 euros, ¿no? Entonces, también este año la pieza de una mujer ha sido de las piezas más caras vendidas en la feria y eso también supone una inflexión en el mercado, ¿no? Pero Linda Nolic utiliza... No me estáis oyendo bien. Ah, ¿ahora se me oye mejor? Sí. Vale, perdonad. Linda Nolis, volvemos a la pintura. Pintura, fotografía. Yo considero que, como este ensayo del ojo en la mirada, que no hay nunca que separar la historia de la fotografía de la historia de la pintura y del resto de la historia de las artes, porque en el fondo eso hace un flaco favor a la historia de la fotografía, que se queda como relegada a un arte menor, ¿no? Cuando es un arte que está en paridad al resto de las artes. Y Linda Nolich utiliza el ejemplo de esta autora, de Rosa Bower, para explicar por qué no existen grandes mujeres artistas y porque además es un fenómeno que se repite con las fotógrafas y que se sigue repitiendo incluso a día de hoy muchas veces, ¿no? Y desde luego desde el siglo XIX es una constante. Y es que Rosa Bower triunfaba en los salones de otoño, logró vender todas sus obras y se cotizaban, se compró un castillo a las afueras de París en el que vivía con su compañera y con los animales salvajes que a su vez pintaba, pero cuando ella muere se vuelve a la oscuridad, ¿no? Desaparecen. O sea, incluso aunque las mujeres artistas o las mujeres fotógrafas puedan tener una importancia en su momento concreto vital de actividad, cuando mueren se vuelven a ocultar en los subsuelos, ¿no? Y esta obra dormía en los sótanos del Museo del Prado hasta fecha del 2000, hasta el 2019, que con motivo de una exposición de LGTBI se sacó del fondo, se restauró y ahora está en las galerías, ¿no? Pero después de casi un siglo de que fuera pintada. Y ese esquema que nos dice Linda Nolich está funcionando para todos los historiadores del arte y no solo para los historiadores del arte, sino para la sociedad en general, como con esos arquetipos y sobre todo en el arte occidental, que es quien nos enseña a comprender la historia de las imágenes. Y atribuimos la autoría de las cuevas de Chauvet o de las pinturas rupestres de Altamira siempre a maestros, siempre a hombres, y ni siquiera nos cuestionamos, ¿no? No, en general, el parámetro global no se cuestiona. Y desde el año 2000, por ejemplo, está habiendo estudios de que las manos impuestas en las cuevas, que es un motivo que se reproduce en el área parietal con relativa frecuencia, la mayoría de las manos, pero un porcentaje muy elevado, como un 60 o 80%, no recuerdo ahora bien, son manos que por la morfología son manos de mujer, con lo cual a lo mejor ellas estaban también hace 30.000 años pintando las cuevas de Altamira o las cuevas de Chauvet, ¿no? Y Martha Rosler, que es una artista muy interesante desde el punto de vista performativo, fotográfico y de discurso fotográfico, de ensayo de género, en su Semiótica de la cocina, que es una obra de 1975, pero que, por ejemplo, para que nos demos idea de cómo evolucionamos en la historia del arte, hasta el 2005 no la compra el Reina Sofía para sus colecciones, o hasta el 2006 el MACBA. Una obra, o sea, hasta que han pasado 30 años y ya es como que se ha consolidado, ¿no?, en Semiótica de la cocina como obra seminal, en el que, y además me ha hecho gracia porque esta mañana viendo el periódico se reunieron las estrellas Michelin, ¿no?, para que han dado una estrella también a un restaurante de gallego, y mantienen los restaurantes gallegos sus categorías de estrellas. Y hay una foto en la que la cocina sigue siendo un terreno femenino, pero la foto, cuando se trata de estrellas, son ellos, ¿no? Porque en la foto hay como 3 o 4 mujeres y el resto son todo hombres, ¿no? Entonces, Marta Rosler hace desde la cocina su semiótica y dice algo muy interesante, que es cuando la mujer habla, nombra su propia opresión. Entonces, ahí es donde está este kit. ¿Y quién habló siguiendo este cuchillo que empuñaba Marta Rosler? Es, por ejemplo, María Jimeno, ¿no? María Jimeno es una fotógrafa, es pintora, da conferencias performativas y en esta conferencia seminal del 2019, de la misma época en que sale el león de el Cid de los sótanos del Museo del Prado, Marta Rosler lo que hace es, con el libro de Gombrich, un libro que lleva 8 millones de ediciones, no sé cuántos miles de ejemplares vendidos, ¿no? Entonces, 8 millones de ejemplares vendidos y muchas ediciones. Es un libro en el que solo en la segunda edición, una revisión del 55, aparece una mujer. Y entonces, María Jimeno, y es un libro que yo estudié en Historia del Arte y que se sigue estudiando, ¿no? Y sin embargo, en su momento, por este esquema dominante, no éramos conscientes que faltan entre sus páginas desde Endo, la primera iluminadora, ahora lo podemos llevar a las cuevas de Altamira también, pero falta desde Endo hasta Artemisia Gentiles y Sofonisba Anguissola. Es verdad que no solo faltan mujeres, faltan también fotógrafos y fotógrafas, cuando es un libro que es una edición, la primera del 50, y la fotografía lleva ya más de un siglo de camino y el cine lo trata, pero mínimamente, igual que el pop, igual que no aparece la mezquita de Córdoba o no aparece el Escorial, ¿no? Entonces es un libro sesgado desde determinadas políticas, no solo de género. Y ¿qué sucede cuando aparece la fotografía? Es interesante porque resulta que la fotografía es un arte nuevo que nace con la revolución industrial. Y debería pensarse que en buena lógica este arte nuevo ya no iba a funcionar con estos esquemas tradicionales de la historia de las imágenes y que las mujeres iban a poder estar en paridad actuando en el mundo de las imágenes fotográficas. Y sin embargo, también vemos desde el principio cómo el mismo fenómeno y el mismo bucle se repite, aunque las mujeres saben encontrar esta falla del sistema a partir de la revolución industrial que descubre o permite una profesión nueva para que las mujeres, como dice Virginia Woolf, no solo tengan un cuarto propio, sino, lo que es más interesante, dinero para mantener ese cuarto propio. Y entonces es una profesión que permite que las mujeres tengan ese dinero que les mantenga su cuarto propio, porque es una profesión que no está legislada. Entonces, a partir de ahí, las mujeres también, desde el principio, las mujeres disparan, que mencionabas antes, mi tesis es que ellas están desde el primer momento interactuando, pero luego pasa como Rosa Bauer, van desapareciendo y ahora hay que volverlas a rescatar, ¿no? Esta es una crítica que hay en la prensa de la nueva mujer, ¿no? Esta nueva mujer que viste pantalones, monta en bicicleta, fuma, bebe, pero que el varón le obliga al varón el día de lavado a hacer la colada, ¿no? Entonces son resistencias de la época que se manifiestan en fotografías, en la prensa ilustrada o en caricaturas, ¿no? Que está la mujer con sus pantalones no asustándose de los tres ratones que tiene a sus pies, pero en la imagen que hay detrás, la mujer es lo que debería ser, ¿no? Su vida, su banqueta y asustándose por los ratones. Siguiendo esa misma estela de las caricaturas, una fotógrafa del principio de la historia de la fotografía americana, como Francis Benjamin Johnson, hace Su representación de la nueva mujer en la repisa de la chimenea. Ella pone un estudio en la ciudad de Washington en 1800, en la última década del siglo XIX, y dice que es la primera mujer profesional que tiene un estudio abierto en la ciudad de Washington. Y estamos hablando de 1895 más o menos. Mientras que, por ejemplo, en España tenemos ya un estudio abierto, el primer estudio abierto por una mujer en 1860, como luego veremos. Pero Francis Benjamin Johnson es retratista, por un lado, y además en la repisa de la chimenea coloca el retrato de todos los caballeros importantes, ¿no? Fotógrafos, ensayistas, escritores que ella retrata desde su estudio de fotografía y, por otro lado, también se le encargan reportajes, es reportera. Un reportaje que hay en 1900 se puede ver en París en una exposición internacional sobre la educación, por ejemplo, de los negros y cómo, porque acaban de fundar en Estados Unidos también una universidad para educar a los negros y para demostrar los beneficios de la educación, ¿no? Igual que ahí también acababan de fundar una universidad para el estudio de mujeres, ¿no? Pero yo digo que ellas siempre, las fotógrafas siempre han estado ahí desde el primer momento. La hoja Kilian, esta hoja tan humilde, Kilian nos lo demuestra. Es una hoja que estuvo atribuida a Talbot. Hay dos focos fotográficos, sabéis, ¿no? En la historia de la fotografía, el foco francés y el foco inglés, que compiten cada uno de ellos para ver quién inventa la técnica más adecuada para reproducir la ilusión de realidad. Y Talbot es la figura del fotógrafo inglés por excelencia, precursor, y la hoja Kilian estaba atribuida a Talbot porque se conocía como SAB, con las iniciales SAB, y estaba dentro de la colección de calotipos de Talbot. Y no es hasta una fecha tan reciente, es una hoja de 2015 en una subasta en Sotheby's, cuando se cataloga bien la obra y se descubre que detrás de esas tres iniciales hay una mujer. Entonces, una mujer que está investigando también en paridad a Talbot y al mismo tiempo incluso publicando, haciendo calotipos un año antes, porque esta hoja está datada en 1839, o sea, sería la primera mujer fotógrafa o la primera fotografía conocida de una mujer. Otra mujer que sí conocemos más, ¿no?, a nivel divulgativo, porque ahora se ha publicado otra vez su maravilloso libro, se ha reeditado su maravilloso libro sobre las algas, estas cianotipias de Anna Atkins, estaría publicado un año antes que El lápiz de la naturaleza de Talbot, que es también considerado como el primer libro que publica fotografías para ver los usos los que se puede aplicar la fotografía. Y las algas de Anna Atkins estarían publicadas un año antes, con lo cual también una mujer habría hecho el primer libro ilustrado con fotografías. ¿Qué es lo que sucede con Anna Atkins? Que durante mucho tiempo le pasaba lo mismo que a Sara, que AA era autoría anónima. Entonces, hasta que esas iniciales no destaparon su nombre detrás, no se pudo estudiar y datar bien las fechas. Otro fotógrafo como el mismo Talbot, ¿no? Al Talbot le podemos atacar desde todos sus flancos. A Talbot, su propia mujer, Constance, estaba investigando a la vez que él la reproducción de textos y la reproducción de imágenes fotográficas. Y esta imagen que veis mal, pero que dice la frase tan hermosa como Esta es la última rosa del verano, que está intentando reproducir un poema de un poeta irlandés y ella intentaba, igual que luego Talbot publica en El lápiz de la naturaleza, que una de las posibilidades que tiene el medio fotográfico es reproducir textos más rápidos que a través de la imprenta, incluso textos ilustrados, ¿no?, que es como hace Anna Atkins con sus algas. Y por cartas y correspondencia entre ambos se sabe que ella estaba, mientras Talbot estaba viajando para defender su invento, ella estaba en el laboratorio investigando. Entonces, y ha sido hace muy poco tiempo que estas investigaciones han salido a la luz, ¿no? Tenemos otra clásica, ¿no?, que es Madame Disdéri. Madame Disdéri, el primer estudio de Disdéri está en la ciudad de Brest, en Francia, y es ella que lo abre con su marido Disdéri. Ella, que es la que tenemos aquí representada, hace también vistas de ciudades, no solo hace retratos, no solo hace vistas sino que también hace vistas y retratos del natural o de paisajes. Y cuando Disdéri marcha a París a ampliar el negocio y logra triunfar haciendo un retrato de Napoleón III con sus tarjetas de visita y se enriquece, pero a la vez que se enriquece es como un poco como los folclóricos, ¿no?, los nuevos ricos. A la vez que se enriquece, lo gasta. Y entonces acaba en la más absoluta de las miserias, durmiendo como clochard en París. Pero es Madame Disdéri quien se traslada a París, quien enseña a su hijo a continuar la tradición del negocio familiar y quien mantiene los dos negocios en Brest y en París, ¿no?, y quien sigue la continuación de la saga. O, por ejemplo, tenemos a Jean Clifford, tenemos de España, ¿no?, la imagen romántica a través de dos grandes fotógrafos o dos grandes casas de fotografía, que es Lauren y es Clifford. Pero Lauren es Lauren y Cía, en la cual también hay una mujer, su hijastra, que es Marina II, y con Clifford también hay una mujer que es su esposa, Jean Clifford, que continúa con el negocio después de que Clifford fallece, que se la encarga desde el Museo del Prado la primera documentación fotográfica del Tesoro del Delfín, que además es la primera mujer en ser admitida en la Academia Francesa de Fotografía en el año 1850 y que, igual que Nadar, es aerostata o monta en globo para hacer sus vistas de ciudades. En este caso es las vistas de ciudades de la ciudad de Madrid, las vistas aéreas también las hace Jean Clifford desde montarse en globo, igual que Nadar, elevando la fotografía a la categoría de arte. Y actualizando la pregunta de Linda Knowledge otra vez, ¿por qué no ha habido grandes mujeres artistas, grandes mujeres fotógrafas? Es también muy interesante preguntarse si además estas mujeres artistas o mujeres fotógrafas tienen una visión propia, tienen una mirada diferente a la mirada dominante. Es verdad que hay mujeres que coinciden o entran, igual que en los discursos o los ensayos, entran dentro de la corriente dominante. Pero es verdad que hay mujeres, cuando empiezas a analizar los trabajos de mujeres fotógrafas, por ejemplo, que nos damos cuenta que hay una mirada propia también muy interesante y a veces también hundida y subterránea, ¿no? O no lo suficientemente estudiada. En este caso, porque va en contra de la mirada que domina. El caso de Imogen Cunningham es muy interesante como fotógrafa, porque ella empieza a raíz de 1900, 1910, sus primeros estudios, gracias a sus padres, que en fechas tan avanzadas consideran que una mujer debe formarse, entra a estudiar la Facultad de Químicas. Y por eso luego su dedicación a la fotografía, porque la química y la fotografía en sus inicios estaba muy relacionada y para ganarse la vida empieza a trabajar como fotógrafa reproduciendo como Anna Atkins plantas que le compraban en la Facultad de Biología, que estaba cerca de la Facultad de Químicas, para los estudiantes, ¿no? Y así se inicia en la fotografía. Entonces inicia desde, y pasa además, atraviesa toda la historia de la fotografía hasta mediados del siglo XX, ¿no? Porque va pasando desde fotógrafa pictorialista hasta la F64, los nuevos movimientos, ¿no? Y es muy interesante cómo ella innova, por ejemplo, en los temas de desnudo, tanto en los de desnudos masculinos como en los femeninos. En este caso, su marido es el que le sirve de modelo masculino y yo creo que son imágenes que tienen una mirada propia desde una mujer que además es muy libre, como lo demuestra a través de su vida, de toda su vida y todo su trabajo, ¿no? Y no solo del cuerpo masculino, sino también del cuerpo de la mujer, ¿no? Hacia los años 40 hace imágenes de mujeres embarazadas o de también o se ve el cuerpo de la mujer de una manera diferente a como se había visto hasta entonces a través de sus imágenes, ¿no? Entonces, por ejemplo, yo creo que Imogen Cunningham es un ejemplo claro de cómo las mujeres fotógrafas también están actuando con una mirada propia y enseñándonos o mostrándonos cosas diferentes sobre cómo aproximarnos a los cuerpos, por ejemplo, ¿no? En el caso, por ejemplo, de Sally Mann, es otro caso interesante, ¿no? Sally Mann, con una mirada muy especial, también yo creo que muy propia. Sally Mann, desde la perspectiva actual, ha sufrido un acoso mediático y se le acusa casi de pornografía infantil, ¿no? Por el tipo de imágenes que hace, pero ella lo que hacía es, como fotógrafa que se va a una casa apartada del interior de Estados Unidos y tiene tres hijos muy seguidos, lo que hace, por ejemplo, Imogen Cunningham se ve muy bien como en toda su trayectoria fotográfica, que es inagotable, hay 2 años en los que tiene un parón, que son los 2 años en los que tiene un par de gemelos, y entonces se obliga, son 2 años que no se conocen fotografías de ella. Sally Mann decide que si ella tiene esas condiciones de vida, pues va a utilizar lo que la rodea, que en este caso son sus hijos. Entonces, lo que está haciendo es fotografías de sus hijos. Y cuando se la acusa con la mirada actual, ella, por ejemplo, hace otro trabajo precioso que es este Deep South, en el que habla, investiga alrededor de su casa, en el espacio en el que ella vive, en el territorio en el que ella vive, los lugares en los que se han producido linchamientos de negros. Entonces, este es un árbol en el que hubo un linchamiento. Entonces, fijaros además la herida, ¿no? Es como una herida que a su vez está hablando de sus propias heridas y de cómo ella se siente cuando la critican por el trabajo anterior. También tenemos a Sam Contis, ¿no? Que Sam Contis es una fotógrafa americana que logra incluirse o infiltrarse de manera absolutamente mágica en un territorio de varones exclusivamente, porque es una universidad, Deep Spring, que solo para educación para los hombres, que se les educa en que tienen que aprender las técnicas de agricultura, además de una carrera de ingeniería, o sea, tienen que afianzarse en la tierra porque se está perdiendo la hombría y entonces desde esta institución se intenta recuperar a este hombre integral. Ella se infiltra y lo que hace son fotografías que realmente solo una mujer podría haber hecho, yo creo, porque los retrata a estos hombres que quieren ser muy, que están educados para que sean muy hombres, ¿no? Los retrata casi de una manera muy femenina, ¿no? Entonces, es otro de los casos, otro de los ejemplos que os traigo. Y esta, por ejemplo, es Pilar Aymerich, una fotógrafa catalana, que en esta exposición de Elles por la foto, junto con Ana Turbau, eran las únicas dos españolas que había en la selección. Cuando trabaja Pilar Aymerich, por ejemplo, infiltrada en estas primeras manifestaciones de la democracia en Cataluña, esta es una manifestación por la despenalización del adulterio, que en el año 73 seguía penalizando a la mujer. Ella se infiltra y es una foto que está hecha desde dentro de la manifestación, porque ella iba a esas manifestaciones también, ella estaba allí. Entonces también yo creo que son manifestaciones y el orgullo con el que esta mujer lleva a su hijo sobre los hombros, yo creo que también es una fotografía en la que la mirada femenina está interactuando, ¿no? O, por ejemplo, esta foto de Gerda Taro, que es otra de las cosas que sucede en la mirada femenina en muchas de las fotografías hechas por mujeres, es que la línea del horizonte es la misma desde la que se dispara la foto al objeto que se dispara, al retrato que se dispara. La mujer no se suele colocar ni por encima ni por debajo de la fotografía que dispara, sino que se coloca a la misma altura de lo que fotografía. Y suele ser una constante que se reproduce en muchas miradas de mujeres. En este caso está colocada arrodillada a la misma altura de esta mujer que dispara, de esta primera miliciana, en un entrenamiento que se ve que es un entrenamiento porque no coge adecuadamente la pistola, que creo que hay que cogerla con las dos manos, pero además tiene sus tacones, ¿no? Eso es una foto llena de significados simbólicos en relación a las mujeres disparan y también históricos, porque es la primera época de la Guerra Civil Española en la que las mujeres pueden ir al frente, pero después se las aparta a las milicianas y vuelven a las cocinas, a los interiores, vuelven a las intendencias, ¿no?, a los hospitales, a las labores más propias de nuestro sexo en la segunda parte de la guerra. Pero Gerda Taro me parece muy interesante porque es una fotógrafa que tiene la intención de estar en primera línea de frente. Por ejemplo, la frase de "si no estás lo suficientemente cerca es que no eres un fotógrafo", que se atribuye a Capa, ahora se atribuye a ella, ¿no? Pero no solo la foto, sino la invención del personaje. Ahora hay una exposición interesante de Robert Capa en la Fundación Magnum, en la que, patrocinada por la Fundación Magnum en el Círculo de Bellas Artes en Madrid, en la que se ve muy bien cómo Gerda Taro es la que inventa a este personaje, a este mítico personaje que es Robert Firman, que aprende fotografía de una mujer, de María Vesnio, que es una fotógrafa muy interesante de la nueva objetividad fotográfica, que era su vecina en la ciudad de Budapest, que llega a Francia huyendo del refugiado, huyendo, origen judío, del avance del nazismo, con otra fotógrafa como es Kati Horna, que también coinciden en la guerra civil y que coincidiendo con Gerda Taro, que está trabajando en ese momento en la Alliance Francesa, también refugiada por su origen judío en Francia, descubre Gerda que a los fotógrafos extranjeros que vienen emigrados del norte de Europa se les paga tres veces menos que a los fotógrafos americanos. Entonces dice: "Vamos a inventarnos un personaje que vamos", y milagrosamente funciona que un personaje que era atractivo, ¿no?, se le viste con una gabardina, o sea, se inventan el personaje entero y lo ensayan realmente en la Guerra Civil Española. Cuando estalla la Guerra Civil es una buena laboratorio de pruebas del personaje y el personaje se convierte y André Friedman se convierte en Robert Capa hasta su muerte, ¿no?, hasta su tumba, que sigue estando Capa. Y entonces es muy interesante también cómo interactúan, ¿no?, en la historia los personajes y Gerda, hasta que aparece la maleta mexicana, muchos de los negativos estaban atribuidos, claro, era una firma de agencia, pero es que los dos estaban fotografiando, estaba fotografiando Gerda y estaba fotografiando Capa. A veces firman Capa, a veces firman Robert Capa, a veces firman Tara y Capa, pero paradójicamente todas esas imágenes que estaban hechas en conjunto, porque eran una agencia y así funcionaban, cuando muere Gerda Taro accidentalmente y desgraciadamente en el frente de batalla de Brunete, desaparece la autoría de Gerda completamente y hasta la maleta mexicana no aparecen los negativos y la diferenciación del trabajo. Y ahí se da todavía algo más curioso que una agencia como Magnum, que nace en el mismo lugar de la Alliance Photo donde se genera el personaje, y para defender los derechos de autor de los fotógrafos, sin embargo, a una de sus primeras fotógrafas, o la que puede dar origen a la agencia, le niega los derechos de autor, ¿no? Entonces es como que Gerda Taro muere dos veces, por un lado en el frente de batalla y otra como autora. Y luego tenemos, por ejemplo, a Kati Horna, que también está interactuando a la vez y que fotografía de manera muy distinta, porque las miradas de las mujeres fotógrafas son también muy distintas. Pero se ve aquí también que hay una mujer disparando detrás de la cámara. Kati Horna, lo que elige, en lugar de disparar desde el frente, elige disparar desde la retaguardia y documentar los logros del gobierno de la República, que salgan a la luz el esfuerzo, pues, por generar las casas de maternidad, las escuelas infantiles, por seguir manteniendo una vida en un tiempo de guerra, ¿no? Y, sin embargo, en la revista Umbral, ella toma el apellido Horna de su marido, al que conoce trabajando en la revista Umbral. También se da la paradoja que Kati Horna, que viene con toda una trayectoria de fotógrafa surrealista, de fotógrafa muy bien relacionada en los medios históricos de la fotografía, se da la paradoja que en esta revista sus compañeros varones, Manuel Vidal, Santos Lluvero, llevan firma en el pie de foto de sus imágenes y los collages o las fotos de Kati Horna van sin firma, ¿no? Y también se han descubierto a posteriori que eran suyas cuando ha aparecido otra maleta en un archivo de Ámsterdam, ¿no? Y ellas siempre estaban allí porque, fijaros, haceros a la idea, España tenemos con la fotografía una ventaja, y es que no vamos tan retrasados como en otras esferas culturales, ¿no? Porque Francia, el invento está muy cerca y se cruza en la frontera de los Pirineos, a veces es cordón sanitario para muchas cosas, pero para la fotografía penetra muy rápido en España, ¿no? Y penetra muy rápido, por ejemplo, tenemos documentadas a tres damas de fotógrafas itinerantes, daguerrotipistas itinerantes, desde los años 50, 60, que llegan a nuestro territorio. La más conocida es Madame Fritz. Para haceros una idea, ¿no? Por ejemplo, que si dices que luego en los años 30 ya la publicidad de Kodak o Leica habla de que se hacen cámaras de pequeño formato que las mujeres pueden utilizar porque solo apretamos el botón y es muy cómodo usar una cámara de fotografías, pero haceros a la idea de que estas mujeres atraviesan los Pirineos cargadas con una cámara que pesa más de 50 kilos. O sea, que quien haya manejado una cámara de gran formato sabe lo que significa el peso, ¿no? Y más en estas épocas. Y las conocemos porque se van estableciendo a través de los anuncios de prensa en aquellos lugares o en aquellas ciudades españolas en las que no hay todavía estudios de fotografía fijos establecidos por españoles, entonces ellas van ocupando estos espacios. Y se anuncian, pues, Madame Fritz, artista recién llegada de París, ¿no? Y hacen sus daguerrotipos o luego hacen sus tarjetas de visita con sus sellos, pero volvemos a ver cómo se reproduce la constante, que es M. Fritz. O sea, ha costado estudios actuales desde la década de los 70 y sobre todo desde el año 2000 para saber que detrás de estas iniciales había mujeres disparando sus cámaras. Y mujeres que además tan valientes como que atraviesan cargadas con más de 50 kilos los Pirineos ellas solas, ¿no? El caso, por ejemplo, de Ludovisi, señora, es muy interesante también en relación a la mujer y la fotografía, cómo funcionan los nombres. Es claro que los estudios de fotografía, desde el principio, como en esta imagen, son talleres familiares, como cualquier otra técnica artesanal, ¿no? Como un taller de cerámica o un taller de hilado, en el que toda la mano de obra es necesaria, desde la de los niños hasta la de las mujeres, las hijas. Y aquí se ve muy bien en este estudio de 1912, me parece que es esta imagen, el que está, las mujeres son la hija mayor es retocadora y la madre, el niño, todos los miembros de la familia ayudan a ese negocio familiar, con lo cual ellas están también, aunque no esté ni siquiera la inicial de su nombre, pero también están desde el primer momento en estos primeros estudios que se establecen de fotografía. Y en el caso de Ludovisi, señora, es muy interesante la firma, porque además es una firma que se repite continuamente. Y es Ludovisi, que es un fotógrafo romano que se establece en Valencia, y en fechas 1880 más o menos, y su señora que es autora porque figura en las tarjetas de visita el sello, pero pierde su nombre, que además en España, esto es una costumbre muy española, castellanizamos, ¿no? Se llamaba Catalina, no recuerdo el apellido, pero la llamamos Luisa Esperón, no se sabe muy bien por qué, ¿no? Pero en este caso, además, el taller, el estudio, ellos dos viajaban a París, viajaban a Londres a coger los inventos más rápidos del momento, ofrecían la posibilidad de tener dos tomas, pusieron a la venta tarjetas de visita acompañadas de un paisaje emocional que tuvieron mucho éxito, y todo se le ocurría a Luisa, que era la cabeza pensante, y Ludovisi era el ejecutor, ¿no? Pero estaba ahí desde el principio como en este taller, o fijaros una foto publicitaria reciente del estudio de Alfonso de los años 60, se reproduce exactamente lo mismo. En el estudio de Alfonso se conoce que Alfonso Sánchez Portela, el padre, que es el iniciador de la saga, es el que está ahí, pero sus dos hijas, su mujer y sus tres hijos están también en el taller hasta los años 60. La mujer me parece que era la regenta del negocio, las hijas eran una comercial y otra retocadora, y los hijos se especializan en distintas ramas de la fotografía. Pero demuestra que además están todos en pie de igualdad, ¿no? La jerarquía de la foto del estudio no es más importante uno que otro, salvo el padre de familia, que sí está colocado en el centro. Y luego, que he visto que tenéis en el libro, la publicación sobre Ruth Matilda Anderson, por ejemplo, es muy interesante en relación con Galicia, ¿no? Y en relación con la fotografía. Ruth Matilda Anderson estudia fotografía en la ciudad de Nueva York, en el Clarence Studio, y la contrata la Hispanic Society, esta sociedad que se enamora de la España romántica, de Sorolla y del Greco, y es la primera, que también es interesante, en contratar mujeres conservadoras de sus colecciones, porque piensan que las mujeres son mucho más minuciosas a la hora de conservar las piezas, ¿no? Y en el caso de Ruth Matilda Anderson, la contratan para venir a España como fotógrafa en 1924, llega al puerto de Vigo con su primer encargo, que es un encargo de fotografía gallega para fotografiar etnográficamente a Galicia. La Spanish Society piensa que Que España es un momento muy interesante para ser fotografiado porque está desapareciendo todo un antiguo régimen y se está ya sustituyendo o empezando a sustituir por una revolución, una cultura industrial, ¿no? Entonces es un buen laboratorio etnográfico para ver estos cambios en el paisaje y en las ciudades. Ruth Matila tiene un método de trabajo muy innovador para el momento, porque estudia castellano, o sea, aprende español, aprende gallego, lee a Rosalía de Castro, lee a Emilia Pardo Bazán, viene documentada previamente antes de empezar a disparar qué es lo que quiere disparar y descubre esta sociedad de las viudas del mar, ¿no? En el que hay en este momento cinco mujeres por cada hombre, ¿no? En Galicia. Y entonces se focaliza ahí, focaliza su atención en las mujeres gallegas con unas fotos absolutamente maravillosas, impecables para la época. Y representa Matilde muy bien a esta mujer, a esta nueva mujer publicitaria que nos vende la publicidad fotográfica, que es esta nueva mujer que ya no se la critica como a principios, en los primeros años o finales del XIX, sino que ya en la segunda, tercera década del siglo XX ya no la criticamos, es una nueva mujer que se ha quitado el corsé, que se ha quitado el sombrero y que lleva en la mano una cámara de fotos. Pero esto a su vez hace, yo creo, en la historia de la fotografía profesional de las mujeres, hace un flaco favor a su vez a las mujeres, porque relega la fotografía o la relega a las fotógrafas mujeres al campo de las fotógrafas amateur. La mujer está muy bien que haga fotografías porque le da libertad de movimientos, porque recoge la memoria de la familia, los álbumes familiares, pero a lo mejor no está tan bien que sea una profesional de la fotografía. Entonces está muy bien que como amateur es un divertimento que no molesta a nadie y que además es bueno porque deposita la memoria familiar, tiene una función, pero igual profesionalmente conviene que no sigan estando allí, ¿no? Estas son las imágenes de las mujeres gallegas en las que ella se focaliza. Y tenemos, por ejemplo, a Amalia López Cabrera, que es la que os comentaba, que a veces firma, Amalia sí firma como Amalia L. Cabrera, a lo que pasa a veces firma como L. de López, que es el apellido López de López, que es el apellido de su marido, pero es la primera que abre, la primera mujer documentada, que estoy segura que es que esto va cambiando según los nuevos estudios. Seguro que a lo mejor dentro de un año hay otra nueva mujer que ha abierto un estudio fotográfico en España en los 1840, ¿no? Pero de momento es 1860. Amalia abre el primer estudio en Jaén. Y además es interesante porque Amalia aprende fotografía de un personaje de novela, como es el conde de Lipa, que aprende fotografía, ya voy terminando, que aprende fotografía del propio Daguerre, porque es un militar polaco que refugiado en Francia, que reconvierte su profesión en fotógrafo y se convierte en comercial y enseñante de fotografía, y es al que Amelia va a buscar para aprender fotografía y sustituir el negocio de su marido, que era una imprenta en ruinas, por un negocio de fotografía floreciente, ¿no? Por ejemplo, Sabina Muchar es otra de las fotógrafas interesantes que abre un estudio en la ciudad de Málaga a 1870 y tantos, y huyendo de Olot con la crisis del textil, y llegan a Málaga. Primero sus hermanos con sus hermanos ponen una industria textil, los hermanos debían de ser como Disderi, unos botarates, el negocio fracasa y ella decide reconvertirse en fotógrafa e iniciar un negocio de fotografía en la ciudad de Málaga y hace vistas, se diversifica porque paradójicamente en la ciudad de Málaga, igual que ahora hay muchos museos, había muchos estudios de fotografía en fechas muy tempranas. Y entonces se diversifica con vistas de ciudades, con postales, más que con el estudio de retrato. Y además de Sabina, por ejemplo, durante mucho tiempo se pensó que era la primera fotoreportera de guerra. Ahora está desmentido porque este pie de foto daba lugar a equívocos cuando se publica el pie de foto de esta imagen, daba lugar a equívocos, pero si observamos bien la imagen vemos que al fondo hay un decorado y que además un decorado que se repite en otros retratos del estudio de Sabina, con lo cual ella no se desplazó, que es lo que se pensaba inicialmente, que se desplazó a las guerras del Rif, a Tánger o a Marruecos, sino que son fotografías de estudio, posiblemente pasaban por Málaga antes de embarcar a Marruecos, ¿no? Y paralela a Eulalia, digo a Sabina, por ejemplo, en la ciudad de Málaga está dos estudios en la plaza principal de Málaga, uno S. Muchar, que también se oculta bajo la inicial del nombre, y otro M. Rey, que es Matilde Rey, pero que como lo lleva con su hermano, que es Manuel, entonces servían para Matilde y para Manuel. Entonces, en la ciudad de Málaga hay postales que conocemos en los que los dos estudios colocados en las azoteas de las casas principales son dos estudios de mujer en fechas muy tempranas. Eulalia Bautura es considerada la primera fotógrafa vasca, por ejemplo, y es coetánea Sabina Muchar, pero representa muy bien también estas dos maneras de actuar en la fotografía. La fotógrafa como Sabina Muchar, de extracción obrera, que tiene que ganar, que descubre que la fotografía es un oficio muy digno para poder ganarse la vida, aunque en el censo no aparece censada hasta 1913, cuando ya se han muerto los hermanos y ella se puede convertir en cabeza de familia, aunque ella es regente del estudio. Y está por un lado estas fotógrafas profesionales, normalmente de origen humilde, que logran encontrar una digna profesión para ganarse la vida, mantenerse a ellas y a su familia, y otra vía que es la de fotógrafas aristócratas, amateur, pero en este caso de que se las regala unas cámaras que son caras, que tampoco cualquiera podía tener, y en el caso de Eulalia aprende además en Liverpool, el otro foco de fotografía que irradia la fotografía europea. Y Eulalia es hija de banqueros, está casada con un ingeniero naval, o sea, pertenece a la gran burguesía vasca, pero sale a la calle también y se fija en las mujeres, un poco como hace Matilda en Galicia, ¿no? Se fija fundamentalmente en las mujeres vascas y también es un trabajo de fotografía del natural en el que estas mujeres se sienten mucho más libres y se las ve mucho más empáticas que si están fotografiadas por un varón, ¿no? También luego tiene, por supuesto, registros de fotografías pictorialistas o registros en los que investiga con su marido dobles poses y divertimentos familiares, ¿no? Que era lo que debía ser aconsejable, más que salir a la calle a fotografiar a las mujeres vascas. Y luego dentro de las gallegas, que también las tenéis ahí en esa vitrina, pues está María Cecilia Cardarelli, familia de origen francés, pero que estuvo muy poquito tiempo, solo 2 años, actuando que se conozca su estudio en fecha muy temprana, con 16, 18 años, y que tiene las primeras fotos conocidas, ¿no?, del personaje de Rosalía Castro. Y en el caso es una de las grandes que estaban allí desde siempre. Además, en el caso de María Cecilia no hay tradición, o sea, porque pues, vengo contando, la mayoría de las mujeres vienen de tradición o porque bien su padre tenía un estudio y entonces ellas aprenden el negocio, pero en el caso de María es vocación que él, por avatares vitales, solo puede ejercer durante 2 años, ¿no? En el caso de la fotografía Antonia Santos también, ¿no? Esta fotógrafa. Fijaros que ya estas fotógrafas en Mondoñedo, en fechas un poquito más recientes, ya firman con su nombre, ya no se ocultan tras la inicial, en este que se ocupa de fotografiar los grupos, las guerras carlistas. Las guerras carlistas se cruzan en todas estas mujeres también la historia, ¿no? O Cándida Otero, ¿no?, que está trabajando con estudio abierto en Vigo, o más joven, Mari Quintero, que Que además en este caso sí es un estudio que, como dice ella, ¿no?, en alguna entrevista, es un matriarcado fotográfico, porque están las hermanas, las hijas, las primas, las sobrinas, todas trabajando en este negocio familiar, ¿no? Aunque que viene herencia del padre. Y un personaje muy interesante, por ejemplo, es Inge Morath. Inge Morath es la primera mujer en ser admitida en la agencia Magnum después de avatares, de llevar el trípode a Cartier-Bresson durante mucho tiempo. Y el caso de Inge Morath es muy interesante, pero también es interesante en relación a Galicia porque ella llega, sus viajes a España son muy emocionales, este libro de Adiós a la tristeza, pero ella viene como peregrina a Santiago al final, en los años, casi con 80 años, con 78 años, y hace un libro de fotografías maravilloso de Santiago, ¿no? Devuelve esas primeras visitas a España que ella hizo en este viaje ya de madurez. Y otra fotógrafa que sí, Inge Morath fue la primera, que también lo tenéis en la vitrina, el libro. Y Inge Morath fue la primera fotógrafa en ser admitida en la agencia Magnum por derecho propio, la primera española en 2009 en ser admitida por derecho propio en la agencia Magnum fue Cristina García Rodero, ¿no? Y con su España oculta, pero que tiene un capítulo especial como es Trastempo y dentro de España oculta a todas las tradiciones de esta España rural, que además Inge Morath nos deja legado de la España de los años 50, en el caso de Cristina tenemos el legado de la España de los años 70, ¿no?, que también es muy interesante. Y coetánea a Inge Morath tenemos, por ejemplo, a una fotógrafa de Cervera de Pisuerga que decide que de manera muy inteligente, ella lo cuenta muy divertido, lo contaba muy divertido en las entrevistas, cómo descubre que el franquismo había olvidado legislar sobre la profesión de fotógrafas para las mujeres. Y entonces, naciendo en un pueblo perdido, se va a formar a Oviedo, a un estudio de fotografía, está 2 años en Oviedo y regresa a su pueblo, monta su propio estudio, pero que no se llama Piedad Isla, se llama Estudio Isla, o sea que vuelve a reproducir esquemas que ya hemos visto, pero se encarga unos pantalones a un sastre, se compra una mobilette y como Virgilio Véitez recorre los pueblos de la provincia de Zamora haciendo sus fotografías. Llega a trabajar para la agencia EFE, pero decide que no le gusta este trabajo de fotoreportera y que ella prefiere seguir retratando las costumbres, las bodas, las fotografías de carné, igual que Virgilio Véitez, y tiene un fuera de campo de unos 200.000 negativos que en Cervera de Pisuerga se conservan en un museo etnológico que ella misma ha creado, en el que hay un fuera de campo maravilloso cuando está haciendo esta boda, ella fotografía a los personajes que hay alrededor, ¿no? Y entonces tiene una mirada maravillosa. Y luego hay, pues, Milagros Caturla, que es un descubrimiento a lo Vivian Maier a la española, súper reciente, ¿no? O el caso de Anna Müller, ya voy muy rápido porque me estoy excediendo de la hora. Y Anna Müller, que es un caso muy emblemático, porque Anna Müller, para defender el legado de su padre, Nicolás Müller, que ahora lo conocemos todos, a Nicolás Müller, como un gran fotógrafo, pero ella, que ha sido también gran fotógrafa, que tiene obras en el MACBA, que sigue trabajando, que desde los 16 años tenía las manos manchadas de estar en el laboratorio, se oculta ahora bajo el trabajo de la memoria de su padre para rescatar el trabajo fotográfico de su padre, ¿no? Entonces, en el caso de Ana Turbao, con sus reportajes en Galicia, que ya hablará más detenidamente Silvia. Y estas mujeres a las que se ve como emblemas, por ejemplo, Isabel Azcárate, que esta imagen es muy reveladora. Este es Festival de San Sebastián, años 70. Ella es la única. mujer, que además es una foto hecha por Polanski, porque de repente dice, tantos fotógrafos y a nadie me dejaría una foto para hacer. Y ella, la única mujer, es la que le cede la foto, la cámara de fotos para hacer la fotografía, ¿no? O en el caso de Carmela García, que desde Fotografía y Feminismo, que ha sido reconocida este año con el Premio Nacional de Fotografía, que sigue siendo un 31% de fotógrafas mujeres en el Premio Nacional de Fotografía Español, pero es una de las fotógrafas en relación a la fotografía, al feminismo, combativas desde el primer momento. Y estas son las nuevas fotógrafas españolas que pertenecen a movimientos como, por ejemplo, Como ser fotógrafa, en el que se ve cómo están, no, pues desde además trabajando en líneas muy diferentes, pero aquí están todavía en este 31% que estamos representadas en España, si nos fijamos en la estadística del Premio Nacional, ¿no? Está Estela de Castro, que fotografía a Cristina García Rodero, muy relacionada con Galicia. Hemos logrado en España tener ya no solo una fotógrafa que pertenezca a la agencia, sino otra Cristina de Middel, que desde el año 22 es la presidenta de una agencia, lo cual habla de una proyección internacional de fotógrafas españolas muy interesante y además hechas a pulso, o sea, a pulso con muy poco apoyo institucional, muy poco apoyo del país. Ha sido trabajo personal, como estas primeras fotógrafas Madame Fried que acarreaban personalmente los 50 kilos de sus cámaras, ¿no? Y tenemos, por ejemplo, a Lúa Ribeira como nueva generación de fotógrafas gallegas, que ha sido meteórica su entrada en Magnum. En 2 años ha atravesado todos los filtros y todas las barreras, ¿no? Pero también tenemos a su hermana, a Bandía Ribeira, que es muy interesante como fotógrafa. Además, se complementan muy bien los trabajos de Lúa y de Bandía, pero Bandía no está en la agencia Magnum, pero tiene un trabajo igual o más interesante que el de Lúa, ¿no? O Mar Caldas, que también más referencias etnográficas a las mujeres, pero es muy bonita esta foto, ¿no? Muy simbólica, la unión de las redes, la unión de los hilos y cómo al final esta posibilidad de unirnos en colectivos como el de no como ser fotógrafas es lo que también nos da apoyo y visibilidad y proyección, ¿no? O Ruth Montiel Arias, que trabaja desde la ecología y muy combativa, con una de las creadoras de Ciudad Animal, un movimiento de cuidado de la tierra, denuncia los desastres desde el ecofeminismo, ¿no? También muy interesante, este es un cerdo, pero fotografiado igual que el león de Rosa Bauer, de una manera muy humana, ¿no? Con el rostro humano. Dicen que el cerdo y los humanos somos casi lo que más nos parecemos genéticamente y biológicamente. O Victoria Del, me estoy dejando muchas fuera, porque no hay tiempo, pero era por enumerar, ¿no? Que fue primera plana del New York Times con esta imagen, o sea, que también, o Eva Díaz con sus primeros trabajos, también interesante, y ya termino, por ejemplo, con Katara Rego, que es de las fotógrafas también más interesantes gallegas de nuevas generaciones, que fue Premio Descubrimientos Foto España en el 2023, y que habla además de un tema muy de ecofeminismos, desde la destrucción del paisaje, desde las heridas del paisaje también, con una mirada que yo creo que también una mujer se aproxima a estos desastres ecológicos de una manera muy especial y Katara Rego yo estoy segura que tendrá también una proyección de largo recorrido en la historia de la fotografía. Ya. Bueno, moitísimas gracias, Carmen, muchas gracias. Parecido interesantísimo. Todo lo que nos contaches, sobre todo esa referencia, bueno, a autoría e a mirada femenina, que creo que son temas quizá para poder comentar despois máis polo miúdo. Entón, se vos parece, imos facer un pequeno descanso hasta as 12:15, que empezaremos a mesa redonda, e se che parece, bueno, podes incorporarte tamén despois para que podamos preguntarte. Claro. Lo más interesante son las preguntas. Así que, bueno, facemos un pequeno descansiño de 10 minutos. Moitas grazas. Fantástico. Parte da xornada da mañán, con esta mesa redonda na que imos a falar sobre a ollada de diferentes persoas que están aquí, destas tres persoas que me acompañan, desde a crítica, desde o comisariado, desde a historia e desde tamén da investigación e a difusión. Ben, de alguna maneira imos complementar con un territorio máis cercano, territorio tamén galego, esa maravillosa introducción que nos fixo Carmen Dalmau sobre as fotógrafas, sobre mulleres fotógrafas en España. Ben, están comigo na parte Carlos Castelao. Carlos Castelao é fotohistoriador, é deltiólogo, que creo que é unha palabra un pouco complexa, que é estudoso e coleccionista de postais. Estudoso, máis ben. Coleccionista non sería. Un fotohistoriador que está especializado no século XIX, primeiras décadas do século XX, na historia da fotografía. Entre as súas publicacións neste ámbito está María Cardadoni, un lóstrego na fotografía galega, Luis Casado Nourense, tamén as orixes da fotografía en Galicia e a Universidade Retratada. Ten dictado unha serie de conferencias tamén en relación cao papel protagonista das fotógrafas históricas en Galicia, como los orígenes da fotografía en Galicia, Nova fotografía para novos fotógrafos, as imaxes de Rosalía e Muller e fotografía e Ollando a Rosalía. Foi tamén Premio Ramón Baltar Feijó, Premio de Ensaio no 2020 e Premio Antón Losada Diéguez no 2019. A miña dereita está Anxela Caramés. Anxela Caramés é unha comisaria, crítica e investigadora especializada en estudios de xénero, é licenciada en Historia da Arte Contemporánea pola Universidade de Santiago de Compostela e despois realizou estudos de doutoramento na Facultade de Belas Artes da Universidade Politécnica de Valencia, doctorándose no 2016 con unha tesi sobre prácticas curatorais feministas no Estado español. Ten comisariado un importantísimo número de exposicións, como Alén dos xéneros, Elas Fantech, Acciones híbridas desde el género y la tecnología, e así como intervencións artísticas como Contenedor de Feminismos xunto con Uki Perpuy e Carmen Nogueira. E forma tamén parte da Xunta Directiva de MAP, da Asociación de Mulleres nas Artes Visuais, desde o ano 2020. A miña esquerda está Olaya Sendón. Olaya é profesora, cineasta e xestora cultural. Licenciouse en Comunicación Audiovisual por la UAB, EDEA en Publicidade no ano 2002. En ese mismo ano comeza a traballar na Escola de Arte Antonio Faílde en Ourense e continuou o seu traballo como profesora na Escola de Imaxe e Son da Coruña. É tamén autora de documentais e pezas de videoarte presentes en diferentes concursos e festivais. Fundou a produtora Ollo Virollo en 2007, de alguna maneira para canalizar as súas producións, e é autora dun traballo que me parece moi interesante e creo que é do que vai a falarnos hoxe, que é A fotógrafa perpetua. É un personaxe que sempre tivo claro que quería ser fotógrafa, e en este libro, que, bueno, de alguna maneira tamén un álbum da súa vida, pero tamén, bueno, pois é algo máis, aí falamos tamén de autorías, de xéneros, de moitas outras cosas. Así que, benvidos, benvidas, moitas gracias por aceptar esta invitación. Tamén decir que tanto a miña dereita como a miña esquerda teño a dúas mulleres que son heredeiras de dous importantes fotógrafos da historia contemporánea deste país, como é Anxela, de o seu pai Bari, e Olaya, de Manuel Sendón. Así que está moi ben que esta segunda xeración sean tamén mulleres. Se vos parece, empezamos por ti, Carlos, tes a palabra. Moi ben. Estás a escoitar? Ben, sí. Pois, primeiro de todo, pois moitísimas grazas pola vosa presencia, evidentemente, a Rosario pola presentación, o convite e ao Consello da Cultura Galega, por descontado, por terme dado esta honra. Eu son fotohistoriador, son historiador da fotografía de Galicia, sobre todo especializado no século XIX e comezos do século XX. Así que toda a miña investigación fundamentalmente vai orientada nese sentido. Para min era moi importante, evidentemente, entender como se desenvolvía o papel da muller dentro deste ámbito, dentro do ámbito da profesionalización da fotografía. Como xurdiu, contestar a todas as preguntas que ían formulándose e saber, por suposto, se había algún fotógrafa. O incrible é que foron surdindo diferentes mulleres ao longo da miña investigación que ao final pois foi materializándose nese primeiro libro, As orixes da fotografía en Galicia, e que, ben, deu lugar a unha boa chea de descubertas, realmente algunhas delas sorprendentes. Para min é importante primeiro situar un pouco onde estamos, no século XIX, cal era a situación da muller, como se puido introducir neste oficio, non? O acceso da muller ao mundo da fotografía, a presenza, foi facilitada fundamentalmente porque a fotografía era de fácil autoaprendizaxe. Segundo, era tamén de fácil produción. Isto é fundamental para que a muller poida entrar a facer fotografía. Non era, polo tanto, tan complicado como outros oficios, outras artes, evidentemente. Pero tamén había unha cousa da que falou Muñoz Barbaño, que era unha das poucas actividades creativas permitidas ao xénero femenino. Esa permisividade fundamentalmente pois ten máis relación coa pouca consideración da fotografía con respecto ao resto das artes que outras motivacións, que outras razóns, verdade? E polo tanto non era por unha cuestión de democratización da fotografía como actividade artística en na que non se tiña en conta se eras varón ou femia. Non, evidentemente isto tiña outras motivacións, outras razóns. Tamén hai unha cousa que pareceume moi interesante, era que as mulleres profesionais dentro do mundo da fotografía non tiñan nome. Normalmente sempre o seu nome viña supeditado o de un nome, de algunha maneira. Por exemplo, aquí temos exemplos de Baldomero Almejún e señora. A señora non ten nome. Que é fotografía da viúva. O tema de viúva de, isto é continuo, o sea, morre o fotógrafo, o varón, o que ten o nome do estudio, ela non continúa co seu propio nome, ou polo menos que apareza o seu nome dicindo que é viúva, non, é a viúva. Con iso xa sabedes quen é. Tamén, por exemplo, aquí, cando se di fillos, isto é un cartón de Palmeiro, fillos, os fillos son un varón e dúas mulleres. E dúas mulleres. Ou temos aquí, por exemplo, sí, Monsieur en cause e compagnie. A compañía era a muller. Isto, ás veces, mismo, temos, imos falar precisamente diso, temos pois un caso moi notable que é o dun fotógrafo, penso que de Ribadeo, que é o seu nome, o nome do varón, do pai, é fillo. Pero non era tal, non era fillo, era filla. É increíble. As mulleres tiñan, por certo, aquí temos algo que podemos atopar nos padróns municipais. Normalmente aparece a profesión, verdade? As profesiones das mulleres ten mirado tanto en Carna cando aparecía pois, eu que sei, pois, lavandeira, etc. Ese tipo de profesións todavía aparecían. Pero cando se trataban de outro tipo de profesións, digamos, de un pouco máis de rango, esta non aparecían. Aquí temos un exemplo paradigmático, ela non é fotógrafa. En na Rúa do Callobre, un tal Manuel Martínez Murguía, casado, que era escritor, a súa muller, unha tal Rosalía de Castro, tamén casada, pero Non tiña profesión. Daquela xa tiña publicado Cantares Gallegos. Alucinante. Ata a súa filla ten profesión, que vai á escola. Ela non ten nada. Por certo, asina como Rosalía de Castro de Murguía, evidentemente, como era normal daquela época, porque Murguía non está nin na casa naquel tempo, non? Así que trabas atopaban as mulleres? Eran trabas fundamentalmente de tipo legal, o recato feminino. Era o que, perdón, describía o facto de que elas tiñan a maioría de idade os 25 anos, cando o varón o tiña aos 23, 21 anos posteriormente. 23. E esa diferencia é fundamentalmente porque polo recato feminino. Isto significa, ti non casas despois dos 25, sendo muller, casas moito antes. Ti estás sempre baixo a éxira dun home, nun momento, noutro. Non tiñas nome, sempre eras de alguén. A outra traba era pola educación. Que educación recibían? Bueno, estábamos vendo aquí fundamentalmente, elas recibían tres tipos de materias. O francés, para ler esas novelas están en boga, francesas fundamentalmente do século XIX. A segunda era a música, fundamentalmente o piano. E a terceira, pintura, o debuxo. Esta materia era a que facilitaba a entrada dentro dos estudios fotográficos, porque eran pincelistas, eran retocadoras. Un exemplo paradigmático podemos telo, pois, por exemplo, en Carmina Casado, século XX. Carmina era pincelista, era a que facía os retoques dentro do que era o estudio do seu irmán Luis Casado. Casado é unha marca, lembremos, non o nome dun home, neste caso Luis, sino de todos os que traballaban, incluindo as mulleres. Temos un fotógrafo ben peculiar, perdón, ben famoso en España, que coñece seguro que moitísimo Carmen, que é Caulac. Caulac escribía en 1904 estas palabras: "A muller española é pouco afeccionada á fotografía. As molestias inherentes a este culto entretemento, o moito tempo que adoita requirir, o non ser a súa práctica moi compatible coa beleza e limpeza das mans. E, sobre todo, o non ter estado aínda de moda entre o sexo débil e non se levar máquina son, ao meu xuízo, as causas principais de que nos falten os afeccionados á cooperación da muller". Primeiro, o que está dicindo é que non hai mulleres fotógrafas, neste caso está falando das afeccionadas, pero bueno, pode ser por extensión a todo o marco, está dicindo que non hai, o cual é falso. Isto xa de partida. O que non teñen nome, son anónimas, como dicía Virginia Woolf, no? Anónimo é nome de muller. "Coñezo", continúa dicindo, "a moi poucas co heroísmo suficiente para arrostrar as prolongadas escuridades do laboratorio. A nociva influencia de certos produtos sobre a pel e a aparición en público cunha cámara fotográfica. En Alemaña, desde a emperatriz ata a máis humilde mestra de párvulos, non realiza ningunha excursión ou expedición ou paseo algo interesante sen que as acompañe a súa correspondente máquina de lembranzas. Aquí forman a excepción as que non gusta da fotografía. En España, a excepción é por todo o contrario. Non en van, domínanos tan en alto grao a superficialidade". Ben, non vamos a analizar polo miúdo estas palabras, pero está dicindo unha serie de cousas, moitos clixés machistas, e isto dino unha institución en esa altura que era Cánovas del Castillo, Caulá. A imaxe da muller exercendo de fotógrafa tampouco é representada. Para poder atopar unha fotografía dun estudio fotográfico no que estean traballando mulleres, temos que irnos a México. Isto é unha fotografía do estudio de Torres, de comezos do século XX, na que aparecen todas as mulleres que traballan dentro dese estudio. Xa non digo en Galicia, en España é ridículo o que aparece. Na meirande parte das ocasións, cando a muller aparece nalgún grabado como fotógrafo, Como fotógrafa, farao non transmitindo a imaxe dunha profesional, non, dun amateur. E sobre todo, este é un catálogo de aparellos de fotografía para dicir é que unha muller pode facelo. Pode ser fotógrafa. Se o fai unha muller, como non pode facelo vostede? Esta é a idea que queren, evidentemente tamén como modelo. Mais adiante, isto é de 1883, pero é que no ano 1866 aparece no xornal salmantino Adelante unha nova na que dice: "El aparato es tan sencillo que cualquier fotógrafa puede construirlo". Esta é a imaxe estereotipada que tiñan da muller no século XIX. Pero vamos a ver como trataba a fotografía como elemento físico a muller. Neste sentido, Stefan Onfray, que acaba de publicar bueno, a súa tese, que é maravillosa, sempre recomendo moi encarecidamente. Ben, ela leva xa moitos anos, evidentemente, desenvolvendo un traballo sobre muller e fotografía. E cando contactou comigo, precisamente, pois, para preguntarme unha serie de datos, xa os tiña preparados porque estaba precisamente traballando sobre todo isto. Ela escribiu nun dos seus artigos previos a súa tese que segundo 21.138 fotógrafas analizadas dentro do que era o catálogo da Biblioteca Nacional, estamos aquí en Madrid, os 70, perdón, desas 21.000 pezas, o 44% incluían imaxes de mulleres. 44%, é dicir, nin siquiera o 50%. E dentro destas, o 87% deste 44%, sería este 44%, estarían constituídas por mulleres posando soas perante a cámara. Así que a pregunta era, en Galicia? E facendo un análise simplemente das fotografías que puiden atopar dentro da Real Academia Galega, do Arquivo do Reino de Galicia e do meu propio arquivo, que foron 515 fotografías. Os resultados foron estamos vendo relativamente similares, non? En lugar do 44%, o 42% inclúen mulleres. En lugar do 87% dentro dese 42% sería o 73%. É similar, é interesante. E, sobre todo, como aparecen dentro desas 515 fotografías representadas? Pois mira, con outras mulleres, como estamos aí vendo, pois prácticamente 200 fotografías, soas aparecen 150 aproximadamente, desas 500 e pico. Con homes, unhas 300. O interesante é saber como aparecen con eses homes. E eles, sós completamente, sabemos, a diferencia é bastante notable. Isto ven tamén un pouco a continuación facemos a pregunta, pero quen facía os álbums familiares? Non? Non hai unha resposta clara a esta pregunta, pero a intuición, moitas veces o que atopamos nas escritas, tal como vemos moitas veces no que o relatorio dentro das propias fotografías, poden levarnos a pensar que sí, que eran mulleres as que, polo menos en un caso dunha cantidade significativa de eses álbums, podían levalo adiante elas. Hoxe en día, polo menos na miña familia, sempre foron as mulleres as que levaron os álbums familiares. Sin embargo, elas non eran as que máis representadas estaban. O importante era o cabeza de familia. Home. Tamén aquí temos, por exemplo, a muller. Eu estou ao carón do meu marido. Marido é o que é o protagonista da fotografía. Ou están coidando dos nenos, verdade? Están ao carón dos nenos. Isto podémoslo ver continuamente. Cando aparecen moitas veces, pois aparecen soas, pero aparecen como suxetos delicados. E ás veces rodeando toda a familia, o home, que é o centro. En este caso, dous homes, e os dous homes no centro, ao redor as mulleres, a muller e as irmás fillas. E logo o tema da estereotipación da imaxe da muller, non? Para vender cigarrillos, o mellor xa vemos eso. O que ten que ver isto co tabaco? Nada, absolutamente. A pornografía, moi interesante, a pornografía aparece no mesmo momento en que aparece prácticamente a fotografía, desde o primeiro momento. E, por certo, en canto empezan a aparecer fotografías estereoscópicas, traca. Hombre, as estereoscópicas, ademais, eran realmente un produto que se vendía moi ben. Ver en relevo unha imaxe como esta, verdade? Etcétera, etcétera. Normalmente, por certo, se sabemos quen mercaba este tipo de fotografías, un produto caro, homes, homes. É para oído privado. Por eso actualmente non se conservan tampouco tantas, sobre todo cristais. En canto ás fotógrafas en Galicia, vou facelo o máis sucinto posible. Temos as nosas pioneiras. Cantas? Unha cousa moi interesante, o Directorio de Fotografía de Fotógrafos de España, foi publicado hai poucos anos por María José Rodríguez e por José Ramón Sanchís, dicía, cando ti fas a conta de cantas fotógrafas con nome propio estaban en España, en toda a península ibérica, no século XIX, só século XIX, había, segundo este directorio, 69. Cantas en Galicia? En Galicia tiñamos, segundo este directorio, sete mulleres, o cal é bastante significativo, é bastante, a verdade. Estamos a falar do 10% para un lugar no que, desde un punto de vista de xeografía, é o 8% da superficie, pero é que, ademais, aquí non estaban a meirande parte dos estudios fotográficos, estaban nas grandes cidades, estaban no sur, estaban en Madrid, en Barcelona, en Andalucía, verdade? De feito, son Andalucía, Madrid e Cataluña as que aglutinan nese momento, no século XIX, o 58% do total de todas as mulleres fotógrafas. Aquí tiñamos máis do 10%, 69, 7 sobre 69. Pero, facendo a investigación, puiden constatar que tivemos nove. É dicir, había dúas que non estaban dentro do directorio. Quenes foron as nosas pioneiras? Ben, María Cardarelli Busquet era o seu segundo apelido, da que falaremos agora mesmo o máis rápido que poida. Antonia Santos García, que traballou en Mondoñedo entre 1831, ela naceu no 31 en Mondoñedo, morreu sobre 1905. Moitas destas fotógrafas que vou a mencionar foron biografadas por Fernanda Padín. Fernanda Padín é unha das nosas grandes dentro do que é a investigación da historia da fotografía do século XIX, século XX. Fernanda Padín Ogando ten un blog propio que é fotógrafas, ahora mesmo, pioneiras, fotógrafas pioneiras, que eu, se non o coñecedes, por favor, entrade, hai que facer xustiza algún día con Fernanda, porque o que ten feito ela realmente é un traballo de moitísima consideración. Tamén temos a María Antonia Rodríguez Valero, que era muller de Patricio Boccioni. Por iso, este cartón de Boccioni realmente un cartón que pertence aos dous. Os dous eran fotógrafos. Logo falaremos probablemente disto. Porque hai unha cousa, non vamos a adiantar. Logo, Filomena Díaz Villada, tamén de Mondoñedo. Fixadevos, dúas mindonienses. Dúas fotógrafas de Mondoñedo. É dicir, nove fotógrafas en Galicia, dúas de Mondoñedo. Curioso. Tamén Filomena actúa en nome propio, co seu propio nome. Logo temos a Juana Cabello Samitier, segunda de Compostela no século XIX. María Cardarelli, Juana Cabello, que por certo non é Juana, é Xota. Xota. Seguinte, Cándida Otero, viúva de Prosperi. Tamén actuou, polo tanto, en nome propio como viúva de. Pero non co seu nome. É unha cousa sempre, ademais, asociada a outros fotógrafos. Actuou en Vigo, fundamentalmente. Estrella del Valle Soto, filla de José del Valle Castillo, en Ribadeo. Este era o que poñía Valle e fillo. Non era fillo. María Celia Insua López. Casi todas estas que estou dicindo, María Celia, Cándida Otero, Filomena Díaz, Antonia Santos, están biografadas por Fernanda Padín. María Celia en Viveiro, polo tanto, Mondoñedo, Viveiro, decatémonos que no norte, colaborou co seu pai e despois de que morreu o pai, o seu irmán Xosé. E logo, por fin, esta, que este é un descubrimento recente. Sabíamos dunha tal María Vila polo directorio, pero non sabíamos. Sabíamos que era en Tui, 1899, 1900, non sabíamos quen exactamente. Hai ben pouco, relativamente pouco, 3 anos, 2, 3 anos, e descubrín que se trataba de María Vila Fernández, muller de Pedro Varela. Pedro Varela, que foi pai dos fotógrafos Jesús Varela e Gervasio Varela. Gervasio Varela en Valladolid, Jesús Varela aquí en Santiago e noutras cidades de Galicia. Fundamentalmente tamén en Lugo. María Vila tivo estudio propio en Tui un ano. Por que? Ela era a señora de. Polo tanto, como o marido estaba en Camiña, Portugal, ela levaba o estudio en Tui. É a última incorporación dela, non sabemos prácticamente nada máis. É un traballo todavía aínda que hai que desenvolver. En canto a María Cardarelli, esta fotografía, a única fotografía que coñecemos dela, que foi descoberta por Acuña, hai xa bastantes anos, o que non dicía era a súa orixe, non dicía nada máis de onde estaba atopada, ni nada. Pudimos comprobar que trátase dunha fotografía feita polo seu socio Eliseo Sendón. Ela asociouse con outro fotógrafo. Era de Zaragoza. Cando era moi moi cativa, pasou por Lugo cos seus pais, estivo na Porta Miñá, onde coñeceu a Claude Dubois, cando era un nena, tanto non ten. Claude Dubois foi outro fotógrafo ben importante en España, un fotógrafo ambulante, dentista, por certo. É dicir, entre dente, sacaba un dente e facía unha fotografía. Bueno, era daguerrotipista. Logo, xa, cando se estableceu en Granada, mudou e xa facía fotografía en papel. Moita estereoscopía, por certo. Ela, perdón, Monsieur Dubois e compañía, é interesante saber que compañía era, porque anos despois sabemos que estaba casado con unha muller que ben, traballou un tempo pois facendo corpiños, ese tipo de cousas, ela foi logo fotógrafa. Descubrino tamén, chamábase Stephanie Murphy, outra muller que sí que sabemos que estaba como fotógrafa dentro dos padróns de Granada. Non sabemos se no momento, nos anos 50 do século XIX, en que se pasou por Lugo, ela estaba con aquel. Ben, María Cardarelli pois foi establecerse cos seus pais de nena na rúa do Hórreo. Eran tintureiros, os seus pais eran tintureiros. Cando chegou a súa madurez, pois ben, decidiu entrar dentro do mundo da fotografía. Asociada a Segón. Ela é moi coñecida fundamentalmente porque fai as primeiras fotografías coñecidas de Rosalía de Castro, estas dúas. Entre ano 1864 e 1866, cando estivo ela traballando aquí. Tamén fixo unha fotografía en Noia, por certo, esta fotografía de Noia, que é moi interesante porque non está asinada por ela, é dicir, o cartón non ten o seu nome, pero sí que o pano de fondo pon M. Cardarelli. Ela foi pincelista. Probablemente esta é unha fotografía na que ela puido facer en ambulancia, en Noia, porque esta é unha fotografía, como xa estuvo dicindo, de Noia, e empregou o seu pano de fondo, pero non asinou por detrás. Para que será muller. Esta era unha fotografía así que asinada por ela, da filla maior de Rosalía. Alejandra. Juana Cabello, tamén, moi rápido, nada, tamén en Zaragoza. Un ano de diferencia, nunca se coñeceron. Cando se retirou María Cardarelli do mundo da fotografía, porque marchou para Ferrol, onde, por certo, estivo traballando o resto da súa vida, non como fotógrafa, sino como profesora de francés, lembrades, francés, e como profesora de piano e vendedora a comisión de pianos en nome de Canuto Berea, amiga, por certo, de Madame Sonier, e como remata a súa vida. Non ten nada que ver xa co mundo da fotografía. Fracasa comercialmente, é muller. Ademais, temos que decatarnos, María Cardarelli tivo o seu estudio na Rúa do Hórreo, era a periferia da cidade. Encima, o lugar onde estaban as tinturerías, os lugares cheirosos, cheirentos, onde non ia a xente normalmente elegante. A excepción, Rosalía, probablemente por outras razóns. Ben, pois, Juana Cabello, cando chega, xa non está aquí María Cardarelli, ela chega xa, despois de que casara en Zaragoza con un militar, establecese en na Rúa do Franco, no número 8, como J. Cabello. Tamén, ás veces, asinaba como J. C. JC. Non tiña nome. Durou uns meses. Fracasou comercialmente, evidentemente. O que é increíble desta muller é que inmediatamente despois monta un novo estudio fotográfico no momento no que morre Manuel Palmeiro. Manuel Palmeiro é o herdeiro dunha saga de fotógrafos. Manuel Palmeiro morre, toma o estudio fotográfico e, en lugar de abrir o estudio fotográfico o seu nome, este é un documento no que aparece precisamente o alugamento dese estudio, pono o nome do seu fillo, Luis Hermida. Luis Hermida Cabello. Pero Luis Hermida Cabello se abre o estudio en 1885, tiña 8 anos. Quen estaba detrás? Evidentemente a nai. L. Hermida. E, por certo, L. Hermida é quen publica, quen fai as copias dunha famosa fotografía. Esta fotografía é unha fotografía do estudio que veíamos de Palmeiro, pero non é tal. É unha fotografía feita en setembro do 84 e que realmente foi probablemente tirada por Juana, a miña impresión, é comercializada durante o tempo do seu fillo. Hai máis fotógrafas á sombra dos homes. Vicente Pérez Sierra, por que teño aquí Vicente? Porque era o marido de Francisca Garaña Tielve. Francisca Garaña Tielve traballa co marido. É fotógrafa. Fan fotografías, por exemplo, da nai de Rosalía, Teresa de Castro Abadía. Pérez Sierra. Este é o nome. Ben, pois Francisca Garaña. Quen fixo as fotografías? Puido telas feito perfectamente Francisca, que sabemos que traballou co marido. Agora, outro fotógrafa cun apelido moi curioso. Irene Pérez Sierra, irmá da anterior. O sea, irmá do anterior, do marido da anterior. Ela estaba casada con Luis Encós, tampouco tiña nome. Luis Encós é este home. Por certo, pais do Papus. Por favor, entrade no internet e enteradevos que non é o Papus, porque foi o Rasputín, o precedente de Rasputín para o Nicolás II. Increíble. Nado en Coruña, por certo. Vale? Aquí temos padróns. Aparece Luis Encós, fotógrafo. Neste caso non aparece o rayado, aparece as comiñas. Recoñéceselle como fotógrafa en Santiago de Compostela, a Irene Pérez Sierra, fai fotografías. O marido non estaba tanto no tema da fotografía, estaba tentando vender un invento seu. Así que quen máis ou menos estaba ao cargo do gabinete fotográfico na Rúa do Vilar era ela. Que fotografías fixeron? Estas dúas fotografías. Estamos decatándonos de que cinco fotografías, dúas delas inequívocamente foron as da Cardarelli, muller. E as outras tres poderían ser tiradas por mulleres. Só hai unha soa fotografía, que é a coruñesa, a famosísima de Sellier, que foi feita en Coruña. As outras cinco, aquí. Amigos, por certo, probablemente de Murguía, todos eles. É dicir, ían dentro do ámbito do rexurdimento galego. Joaquina Monterde Ibáñez, outra aragonesa. Muller de Baldomero Almejuna, que era a muller de, nacida en Huesca. Baldomero dedicábase, era fotógrafo, pero tamén dedicábase a pintar e a escenografía. Polo tanto, a muller que aparece en uns cartóns como Almejún e señora, evidentemente era tamén fotógrafa nos estudios, cando estaba aquí traballando probablemente en Santiago de Compostela. Baldomero Almejún e señora, fotógrafa. Bottoni, María Antonia Rodríguez Valero, perdón, muller de Boccioni. Una vez morto Boccioni, a viúva de Boccioni, aparece na prensa, pois está a señora da viúva de Boccioni, está por aquí, tal, tal, e xa sabemos, en los cuales sabe el público que no llevaba a la viuda la menor parte del trabajo. É dicir, mentras estaba traballando en Ourense, volveu, dicían: "Ah, lembrades cando estaba aquí, cando estiveron os Boccioni", e que a muller, ademais, estaba todo o día traballando, era a que levaba o peso do traballo. Era. E, por suposto, fillas, mulleres, xente que non aparecía xa nin de coña dentro dos cartóns, dentro dos padróns. Francisca Clavaretti, Josefa Matilde Palmeiro, muller e fillas de Juan Palmeiro, aquí en Santiago. Estamos solamente falando do caso de Santiago. Imaxinareos extrapolar todo isto ao caso de Galicia. Non? No século XX, simplemente, un exemplo, María Ferreira. María Ferreira, que é unha muller ben pouco coñecida, ela era de Madrid, apelidos ben en galegos, e abre, si, fai corsés, sí, fai corsés, pero acaba por abrir unha tenda de fotografía, porque o seu marido tiña outro no Franco, abre unha tenda de fotografía no Vilar. Fotografía moderna. Non ten o seu nome. Ela era quen levaba a fotografía ao gabinete. Ela facía as fotografías. O marido facía as fotografías noutro gabinete. Cando o gabinete do marido pecha, non funciona, el se ven a traballar coa muller. Coa muller. Pero nas matrículas industriais, quen aparece como titular do negocio é, non é. Acordo? En conclusión, bueno, pues, a participación da muller no mundo da produción, incluso da comercialización da fotografía, da imaxe fotográfica, no seu primeiro século de existencia, foi, na miña opinión, esencial. En Galicia, como estaba a dicir, todo a pesar dos tremendos obstáculos que afrontaron e que tiveron que arrostrar. Puxeron coraxe, tenacidade, unha tenacidade dignos de ser louvados. Non sabemos como tería sido a fotografía sen a participación de algúns dos seus grandes nomes, pero desde logo sí que estamos seguros de que eses grandes nomes acadaron gran parte da súa fama grazas ao traballo anónimo das mulleres que estiveron traballando con eles. Así que moitas grazas. No, bueno, moitas gracias, Carlos. Ten agora a palabra Anxela. Sí, vale. Non pasa nada. Estoy vela. Bueno, hola, bo día. Gracias a todas e todos, e graciñas por ese convite. Claro, cheganos así un pouquiño máis. Bueno, vamos dar un xiro cara ás últimas décadas do século XX, sobre todo cara ao século XXI, e vamos falar de fotografía e feminismo. de artistas que utilizan a fotografía con unha intención claramente feminista, voume centrar no contexto galego. Vou tratar de ser o máis rápida posible porque, bueno, hai moita información e vamos un pouco lentos, a ver se me apaño con isto. Entón, un pouco así como a modo de introducción, pasando un pouco do que é a historia á arte contemporánea, quero resaltar que nas prácticas artísticas feministas que empregan a fotografía como soporte, dáse, na maioría das veces, un uso político performativo do corpo. Normalmente son imaxes nas que, digamos que non son instantáneas, non son fotografías documentais, como puidemos ver agora, non? Estas imaxes son, cando son fotografías de estudio, retratos, digamos con un vestiario pensado, unha maquillaxe, unha escenografía, sempre hai unha intención de comunicar algo máis alá do que vemos, non? Unha intención política, unha intención de cuestionar as identidades de xénero. Non, moitas veces tampouco encaixa dentro dos cánones que estamos acostumados, senón que busca provocar ao espectador e á espectadora, incluso pode provocar desazón, pode provocar unha sensación de que hai algo aí que nos está incomodando, que nos quere facer reflexionar, non? Bueno, é que estou acostumada a darlle ao ordenador. Trouxen como exemplo esta imaxe de Ana Gesto, artista galega de Santiago, que, bueno, leva facendo desde hai moitos anos unha serie de fotoaccións, tanto no seu espacio doméstico, na súa casa, como en exteriores, como aquí que podemos ver como alude ao territorio galego, que tamén unha das súas constantes, e utiliza, pois, tamén esas potas, que é outro deses elementos habituais na súa obra performativa. Elexín esta imaxe porque me parece moi simbólica, moi representativa, non? Do que ela quere falar do que é unha muller a través do cromosoma X e como ela recrea, non?, esta escena, non? Un pouco como exemplo do que imos a ver a continuación. Pero por que sucede todo isto? Pois sucede pola influencia da arte feminista na fotografía, non? A arte feminista xurdiu nos anos 60 como rexeitamento ao sistema patriarcal da arte, e as artistas enseguida, pois, adoptaron novas técnicas, novos materiais, non connotados por esa idea de gran xenio, por esa idea de gran autor masculino, non? Moitas veces tamén por cuestións de precariedade, de conciliación, das dificultades da vida das mulleres, tampouco podían acceder a grandes formatos ou técnicas como a pintura ou a escultura, que supoñían un maior custe económico, non? Tamén, por outro lado, a arte feminista adscribirse ás tendencias da época, como sobre todo a arte conceptual, a arte performativa, e a fotografía comezou a utilizarse como un documento para deixar rexistro desas accións e desas performance, tanto no espazo público como nas institucións museísticas ou nas galerías, non? Nesta época, é moi breve, pero é por contextualizar, o xénero comeza a entenderse como unha construción sociocultural e comeza a falarse da mascarada masculina e feminina. Entón, esta redefinición das identidades de xénero vai atravesar diferentes prácticas artísticas, que neste caso o que nos interesa é falar da fotografía, para romper con estes estereotipos do binarismo de xénero, non? Estes roles asociados á masculinidade e á feminidade. Ademais, nesta época, nos anos 70, xeneralízase ou difúndese o lema fundamental do movimento feminista do persoal e político, non? Que a filósofa e activista Kate Millett, Estados Unidos, acuñou un lema importantísimo porque serviu para incorporar temas da experiencia feminina, da experiencia das mulleres que eran inexistentes na historia da arte, que antes non foran representados, como o corpo, O corpo das mulleres visto desde elas mesmas, a sexualidade desde elas mesmas, a crianza, a maternidade, os estereotipos de beleza ou incluso nesa primeira época dos anos 70, cuestións do inconsciente, da espiritualidade, das deusas matriarcais, e tamén, por suposto, para criticar as desigualdades de xénero, a brecha salarial, as problemáticas nos traballos ou a violencia machista, non? Entón, bueno, elexín unha serie de temas que me parecen fundamentais dentro da senda feminista e tamén na arte feminista para agrupar, non vou falar de forma cronolóxica, sino que vou a falar de diferentes artistas partindo de varias temáticas que me pareceron importantes, como en dous bloques. En primeiro lugar, o suxeito muller, para falar do corpo e da identidade feminina e feminista, e en segundo lugar, dos suxeitos queer, eses corpos, identidades e sexualidades múltiples, eses corpos non heteronormativos. Vamos a ir vendo a través de unha presentación moi visual, porque como temos pouquiño tempo, pois creo que ao final as imaxes valen máis que mil palabras, e logo pois podemos debatir, non? Neste primeiro grupo de suxeito muller, empezamos falando pola cuestión da natureza. Xa nos anos 70 se vencellaba moito, despois xa non, pero nesa época, nesa primeira oleada feminista, se vencellaba moito a natureza co corpo das mulleres, coas formas orgánicas, en contraposición, bueno, digamos, a cuestións máis mentais e racionais. Logo non foi tanto así, pero un pouco por recordar as ideas das primeiras artistas máis esencialistas. Dentro do contexto galego, elexín a Carmen Llonín, a lucense Carmen Llonín, que é unha artista moi interesada pola natureza, moi imbuída pola filosofía e pola relixión budista, e ela sempre, bueno, sempre non, pero en moitas das súas obras trata de reflexar esta comunión cos elementos naturais. De feito, ela vive no campo, non? Nesta imaxe parece que quere elevarse como un paxaro, e tamén nos lembra como esas imaxes de deusas que, bueno, de certas obras feministas dos anos 70. Ou, por exemplo, nun traballo que foi bastante coñecido, Fogares, que non só era fotográfico, senón que tamén implicaba unha serie de instalacións con estes niños de paxaro para falar, bueno, pois da vulnerabilidade do corpo das mulleres. Un traballo que revisitou recentemente agora no 2025 a través desta pel do fogar atormentado, na que coseu un fío vermello que semella sangue para un pouco simbolizar esta dor interna, non? Bueno, son traballos que, malia non entroncar claramente cunha actitude feminista, si podemos falar dun arte que reivindica o feminino, dunha tendencia do que se pode tamén considerar artistas mulleres, non? Outro tema é a relación ou a homenaxe ás antepasadas, ás mulleres da familia, non? Eses vencellos que existen entre avoas, nais e fillas, como xa fixera Ana María Maiolino, a artista brasileira nos anos 70, nunha famosa fotografía na que aparecen fusionadas a través dun fío que une a avoa, a artista como nai, e a filla, non? Elexín un traballo de Andrea Costas, que está aquí presente, un traballo que foi moi coñecido a principios do 2000, Tempo ao tempo, na que ela retrátase coa súa avoa, buscando esas semellanzas, pero tamén esas diferencias que fai o paso do tempo, non? Bueno, diferentes puntos de vista, imaxes moi potentes, moi corpóreas e moi escultóricas. Tamén Carmen Llonín fai un homenaxe á súa nai, bueno, nunha serie de traballos de fotografías transferidas á tea que logo borda. Para falar un pouco bueno, das enfermedades neurodexenerativas, non? Do Alzheimer. E aquí nesta outra imaxe, os fíos do tempo, vemos como a man da artista fusiónase coa a man da súa nai. E tamén trouxen a David Catá, que absorbe ou, digamos, reapropiase de todas estas estrategias feministas dos bordados, da costura, destes traballos que se supoñen que son menores dentro do que son as artes, e que moitas feministas digamos que reutilizaron para darlles valor, e paréceme interesante que el como home utilice esta estrategia, non? Estas imaxes forman parte dunha serie máis amplia, A miña flor, a flor de pel, na que cósese imaxes de persoas importantes á súa vida. Aquí trouxen bueno, un retrato del e a súa moza, pero hai outras imaxes nas que se cose a súa nai, a seu pai, incluso profesores ou profesoras que foron importantes ou referentes, amizades. E bueno, parecíame tamén interesante salientar como esta influencia das prácticas feministas non só afecta ás mulleres, senón que tamén hai homes que utilizan este tipo de estrategias e de prácticas artísticas. En relación ao corpo das mulleres, a crítica aos canos de beleza foi bueno, un tema xa moi tratado desde as primeiras oleadas de arte feminista, en concreto no contexto galego a mediados dos 90. Quería salientar este traballo de Mar Caldas que fixo durante unha residencia artística en Brasil, esta serie Guardarroupa, na que, utilizando diferentes prendas de roupa, ela reflexiona sobre como as mulleres teñen certa dependencia dos homes, da súa parella, da sociedade, dos cánones de beleza, das normas, non? Neste caso tamén fala un pouco bueno, do peso das hormonas e da menstruación. Aquí temos outra imaxe, "Se vostede me abre, non se esqueza de pecharme", estes corpos que parece que sempre teñen que estar disponibles a mirada masculina, estes corpos obxectualizados, non? Ela, pues, o fai de forma crítica ou para que reflexionemos. Igualmente, Carmen Nogueira, no despois, nesta serie Ceñida, fala da opresión destes estereotipos de beleza sobre o corpo das mulleres, non? De forma tan simbólica a través destas bolsas de plástico nas que queda apegada a huella deses corpos ceñidos que queren encaixar. Ou Sara Sapetti, que non é unha artista galega, pero sí estudou en Belas Artes en Pontevedra, fixo unha serie Ser comida, na que elabora unha serie de indumentarias con comida para falar de novo desta opresión da muller, esta especie de burka, este top, bueno, esta imaxe na que aparece a muller sexualizada, obxectualizada, non? Con esta leite que se derrama por enriba dela de forma tan obvia, non? O espacio doméstico e as relacións de parella tamén un tema fundamental dentro do que son as prácticas artísticas feministas para falar de relacións tóxicas, de relacións opresivas. De novo Mar Caldas, noutro traballo de mediados dos 90, como nesta serie performativa, nestas fotoaccións, na que unhas mans masculinas van collendo mechóns do seu cabelo e van enganchando a parede, van clavando, non, eses mechóns, e finalmente esas mesmas mans son as que a liberan, non? Entón, de novo volve a falar do mesmo que na serie Guardarroupa, desa dependencia das mulleres, que tamén Carlos Castelao e Carmen falaban, no?, de como moitas mulleres teñan que firmar co nome do seu marido, con esa inicial. Bueno, esta é unha maneira de criticar ou visibilizar. Esa, digamos, ese segundo plano, ¿no? No que sempre se sitúan as mulleres na sociedade. Ana Gesto, noutra fotoacción, un traballo máis recente, aparece como oprimida, como absorta, pechada en sí mesma, ¿no? Con estes elementos que tamén ela soe utilizar, estas teas negras de encaixe como de viúva, estas gafas de buceo, e detrás está a súa filla, o seu braciño, digamos, colocando esta escenografía desta muller páxaro, esta muller urraca, e aquí a vemos como se non puidera sair, non? De un espacio que como, de novo, como unha prisión. Aquí tamén está falando un pouco do mesmo en esta fotoacción, símbolo da felicidade, como o matrimonio durante moitos séculos ou moitas décadas foi unha prisión, un cárcere para as mulleres que o que supoñía era o seu destino ou a súa vida como ama de casa, como nai, e non poder traballar. Estamos falando de, bueno, cousas que sucedían antes, evidentemente xa estamos noutro punto. Sara Sapetti en Miss Proper fai unha serie de bodegóns nos que, utilizando produtos de limpeza, realza como a beleza destes obxectos tamén para falar un pouco deste rol ou desta situación ou deste lugar, non, da muller como ama de casa de forma crítica. Da violencia temos de novo a Ana Gesto utilizando o famoso lema "nin unha menos", moi acaído para o día de hoxe, que, bueno, onte e toda esta semana, que é a semana de loita contra a violencia machista, pon o seu graniño de area para criticar os feminicidios que suceden día tras día, no? En todas as partes do mundo. A maternidade, malia que podería parecer que é un tema bastante abordado, ou que foi moi abordado polas mulleres artistas, non foi tanto así. Andrea Costas pola tarde seguro que vai reflexionar un pouco máis, trouxen imaxes do seu proxecto Desapego, pero que ela explicará moito máis polo miúdo. Aquí vemos bueno, unha homenaxe a Louise Bourgeois moi clara, non? A fait maison, a esta muller casa, non? A esta muller dominada por ese espacio doméstico, por esa crianza, aquí rodeada de xoguetes e cuberta por esta carpa de xogo de nenos, non? E aquí, na outra imaxe, portando os seus mellizos. Proxecto Desapego, bueno, inclúe un gran número de fotografías, de vídeos, de accións performativas durante a crianza e a lactancia dos seus fillos. Nesta fotografía, que se non me equivoco forma parte da colección CGAC, Vía Láctea, fai unha especie de action painting, non? Ao modo de Jackson Pollock, pero utilizando leite materno. Tamén a reflexión da muller artista é un tema a ter en conta, o que supón, neste caso Ana Gesto fai unha homenaxe a Esther Ferrer, pioneira da performance no Estado español, dicindo: "Eu de maior quero ser como ti". E bueno, compre dicir que Ana Gesto acaba de ser premiada polo premio Isaac Díaz Pardo, que convoca a Deputación da Coruña neste setembro. Foi un galardón que premia toda a súa traxectoria como performer e bueno, un premio moi acaído e moi merecido. Sonia Tourón fixo unha serie de traballos en fotografía e tamén en vídeos nos que reflexiona sobre o uso da peana, e ela pasa de ser obxecto, no? Muller obxecto, esa muller que aparece sempre nas esculturas clásicas, para ser suxecto activo, no? Da acción, da práctica artística, neste caso pintando a peana, ela mesma subíndose a ela. Noutro traballo dá voltas con ela, como xogando con esa peana e dicindo: "Bueno, aquí estou eu, bueno, non son a representada, senón que son a que actúa, non a que fai, a facedora". O mulleres traballadoras, fixen o xogo de palabras, non? Porque estes traballos de Mar Caldas precisamente utiliza ese concepto de facedora. As que fan a cidade, as que fan o lugar, tanto en Facedoras de Bueu como noutro traballo que vou presentar agora, Facedoras do Baixo Miño, Mar Caldas o que quere é sacar ao espazo público e visibilizar traballos de mulleres considerados menores. En ambas series, bueno, logo poño outra imaxe, inspírase en cadros clásicos da historia da arte. Neste caso a referencia obvia é Maruja Mallo, na serie da revisión do traballo. Aquí vemos as regateiras, que son as que van ás subastas, as que venden o peixe, que as saca do seu propio contexto de traballo para sacalas, eso, á rúa, non? As fotografía de forma digna, mulleres robustas, fortes, que son, bueno, traballadoras. Aquí vemos unha argaceira, a que recolle as algas que se chaman argazo, que son esas algas laranxas que se utilizan como abono para o terreo de cultivo, na súa propia moto, recreando como unha imaxe de retrato ecuestre, de militar. Ou as colleitadoras de kiwis, que nos lembran as Tres Gracias, ou tamén a Primavera de Botticelli. E, por último, a segunda parte, os suxeitos queer, aquí vamos ver corpos que mostran a fluidez e a complexidade das identidades de xénero, sexualidades non heteronormativas, corpos non binarios e cuestionamento da masculinidade hexemónica, non? O desexo homoerótico, bueno, Alex Menes ten traballado en moitas ocasións sobre a cuestión gays, neste caso nesta serie Conversa, ou Mónica Cabo, artista asturiana, tamén formouse na Facultade de Belas Artes, e bueno, estivo bastantes anos traballando aquí desde Galicia, pues, Entre tus labios los míos, ou corpos non binarios como as drag kings. Este traballo paréceme moi interesante porque hai un colectivo de artistas nas que está a galega Sabela do Pazo, por eso traio aquí esta obra. Paréceme interesante contar isto, porque as drag kings, sobre todo, xurden no contexto anglosaxón e reproducen identidades masculinas propias dese contexto, como pode ser, pois, o leñador de Estados Unidos, Elvis, a personaxe do afroamericano, e unha serie de identidades que non encaixan no contexto español. Entón, elas, ao principios do 2000, decidiron facer unha investigación sobre o macho español dos anos 60 a través de películas de Alfredo Landa, das películas do Destape, e tamén, bueno, utilizando estereotipos como o futbolista, non?, por exemplo. Entón, paréceme interesante este trasvase bueno, destes estereotipos e destas imaxes, destes referentes que non eran propios, e como elas o levan ao noso terreo. Bueno, a pesar de que aquí o mellor non nos poda parecer tan propio, non?, en Galicia, quizáis é máis estereotipos propios do Levante, do Mediterráneo, non?, do sur de España. Aquí Sara Sapetti fai unha cousa moi interesante, que é resaltar a mascarada da feminidade das drag queens e dos travestis. Neste caso, son mulleres maquilladas como se foran drag queens ou travestis. Pero nós, cando vemos estas imaxes, no primeiro que pensamos é en homes, en corpos masculinos maquillados como mulleres, non? Entón, é interesante esta estrategia que utiliza ela, non?, para facernos reflexionar, insisto, sobre a mascarada. Que logo veremos tamén a mascarada masculina. Debo Barreiro, xa remato, máis recentemente, ela fixo unha serie longa e sigue en activo, Ser Corpo, na que retrata corpos que non encaixan dentro dos estereotipos do binarismo de xénero. Aquí vemos un rapaz trans, aquí unha chica trans, ou Taro, un artista recién licenciado na Facultade de Belas Artes, con obras moi moi recentes nas que traballa coa súa propia imaxe, con, bueno, autorretratos nos que se maquilla e fala da androxinia. Tamén ás veces utiliza elementos tradicionais de Galicia, como neste caso, ten outros nos que utiliza a saia do traxe galego, pero xeralmente utiliza a maquillaxe para transformar a súa imaxe. Aquí, en cambio, o vemos sen toda esa posta en escena, pero nunha fotografía impresa neste material tan fráxil para falar desa vulnerabilidade, desa fragilidade que nos leva ao último xa, a idea da masculinidade como entendida de forma vulnerable, non? E fora deses cánones da masculinidade hexemónica. Trouxen aquí imaxes de Félix Fernández. Parecíame interesante esta serie Materialización para a Eternidade porque el crea un alter ego, Jan Fix, que ademais tamén ás veces actúa como DJ e performer en diferentes espacios museísticos, pero é o que quere falar desa crise de identidade dun cantante de éxito, esa historia que narra nos vídeos, e como lle afectan tamén os cánones de beleza e como estes estereotipos tamén poden afectar os corpos masculinos, non só os corpos das mulleres. E por último remato con David Catá para falar tamén de novo desde o seu corpo heterosexual, pero empregando estas estrategias da arte feminista para falar desa vulnerabilidade, desa fragilidade. Bueno, como conclusión, o que os comentaba ao principio, a fotografía na arte feminista é unha ferramenta para falar do corpo, das identidades de xénero, ten un uso político, performativo. Quería insistir como conviven durante diferentes etapas cronolóxicas artistas esencialistas con artistas construccionistas que cuestionan eses roles de xénero, e logo como se incorporan as novas tendencias máis transfeministas ou queer, non? Entón, bueno, vemos como hai diferentes enfoques, diferentes tendencias formais, estéticas, era un pouco para falar deste panorama no contexto galego. Moitas grazas, Anxela. Ahora ten a palabra Olalla. Sí, no te preocupes. No, creo que temos un pouco máis de tempo. Así que 20 minutos. 20 minutos. No, sí. Es Bos días a todos. Bueno, eu vouvos a contar unha cousa que é un pouco distinta de todo o que estamos vendo ata agora. Eu son profesora, actualmente na Escola de Imaxe e Son e imparto o módulo de proxectos fotográficos. Entón, o que vos vou a contar é un pouquiño un achegamento á visión de xénero dende a historia da fotografía. Bueno, o achegamento que estamos facendo nós actualmente na escola, cos meus alumnos, co meu alumnado de isto. Pero antes vou a permitirme, ahora que teño 5 minutiños máis do que pensaba, vou a permitirme un pequeno meandro. Se lle daba aquí, non? Bueno, o que vou a presentar é un proxecto que se chama Perpetuando, que nace ao abeiro dun álbum ilustrado que se chama A fotógrafa perpetua. Pero antes de chegar a isto, a min gustaríame contar algo que ten que ver, isto xa vedes que me tralla, que non o trouxe, moi ben. Bueno, Me equivoquei de PowerPoint, non pasa nada, soe pasar estas cousas. Ben, eu cando entrego, cando paso, cando explico esta historia, a mí me gusta explicalo a través dunha imaxe, que é unha imaxe de como é o meu cuadernillo. Bueno, todos nós, non?, soemos andar cunha libretiña que non nos separamos, e no meu caso, pois é algo que trato con moito mimo e moito rigor, non? Entón, na primeira foto eu mostro como eran as miñas libretas antes de que naceran os nenos, que eran unha cousa moi organizada, moi ordenada, con dibuxos, con cousas todas moi centradas e moi focalizadas, e na seguinte o que mostro é que foi desas libretas cando a chegada dos nenos, non? E entón aquí me meto xa no primeiro meandro, non?, que temos moitas mulleres creadoras, que é a nosa maternidade, non? Eu no meu caso sempre traballara moi focalizada en certos temas como son a identidade, como son o territorio, a mezcla do territorio e identidade, e nunca pensara en traballar o xénero máis alá de ser unha militante, non? Porén, cando naceron os nenos, esta militancia convertiuse en unha militancia activa dende a obra, non tratando o tema do xénero directamente, senón abordando tanxencialmente nas cousas que facía. Por iso, cando nacen os nenos e me quedo encerrada na casa, porque isto é así, empezo a facer algo que non era o que eu facía, non? Cando Rosario explicou cal era o meu currículum, ademais de ser filla nepo baby, non? Bueno, pois eu facía documentales, non? De repente nacen os nenos e non podo facer documentales, porque os nenos son pequenos e non podo seguir ese ritmo de traballo que teño. Entón, eu que sí que teño moi claro como de importante é a creación dentro da miña cabeza e como de importante é reivindicar o teu propio espacio, aínda que sexa na túa mente, como muller, non? Esfórzome por buscar unha saída para poder convivir todo isto con dous nenos pequenos con un ano medio de distancia entre un e outro, non? E como fago? Bueno, roubando os espacios que eu lle dedicaba ao ocio e o non dormir, vale? Estas vixilias, non? Donde eu empezo a pensar cousas e logo fago outra cousa tamén que é un acto casi impensable, que é empezar a contar cousas aos nenos, contarlle contos aos nenos. Estos contos aos nenos comenzan a convertirse en un álbum ilustrado. Eu non teño unha formación de ilustradora, pero sí unha vocación de dibuixante, entón eu dibuixara toda a vida. E empezo a facer o que nunca antes fixera, e estos temas que se convertiran en A casa de Lola Andrés ou Os fabulosos irmáns da luz, que estou citando documentais que fixen, que xa sei que non son tan coñecidos, pero vou a facer como que sí, non? Entón, empezo a trasvasar estas cousas a historias que eu lle conto aos meus nenos e, sin embargo, máis cando a xente me pregunta: "A que andas?", eu sigo contestando: "Nada, non fago nada". Porque eu tiña esa idea de que toda esta creación doméstica era nada. Mais dando unha pensada a todo isto, de repente eu dixen: "Como que nada? Estou xenerando universos", quero dicir, estou asentando nos nenos unha serie de mundos, non?, que se van a quedar con eles para toda a vida. E é cando empezan a nacer, pois, primeiro a Creveira Maravillas e segundo a Fotógrafa Perpetua. A Creveira Maravillas é unha herdeira directa de todos os documentales que eu fixera, sobre a Fisterra, a Costa da Morte, o territorio, o poder das crebas, bueno, todas estas historias, moi resumida, claro, pa nenos, non? Pero está todo aí, non? E a segunda parte ven desta faceta miña de nepo baby, que é directamente, claro, toda a herdanza que meu pai me inculcou bueno, de mostrarme dende nena in situ o que é a historia da fotografía. Entón, eu collo todo este mejunje para entón sí que teño moi claro que hai que darlle, o sea, que todo ten que ser repensado, que decir que a visión do xénero pasa por evitar dar por sentadas as cousas e cuestionarte todas as eleccións que fas. E entón eu collo esta historia da fotografía, que é unha historia da fotografía totalmente orgánica, que eu non pensei máis que por instinto, decir, eu Claro, tiña moi fácil, quero dicir, todas estas cousas son o meu mundo mítico que mamara dende o berce, non? Entón, eu collo os fotógrafos que a mí me parecía que forman un bon compendio, unha historia da fotografía, e primo aí a achega de mulleres, non? E que fago con toda esta historia da fotografía? Bueno, pois a roubo, porque de repente decido que ser contemplador non é unha opción, vamos a roubala e vamos a asignarlle a outra persona, que é a fotógrafa perpetua. A fotógrafa perpetua ten múltiples crímenes bueno, de roubar, vamos. E entre eles non só roubei o que fai, porque eu todas estas grandes fotos da historia da fotografía as asignei a esta muller, sino que tamén roubei o nome, que é Perpetua Malvarez, non? Cando estaba buscando nomes, es que pasa moitas veces, cando traballamos coa realidade, de repente a realidade es que ás veces ven por nós, o sea, quero decir. Entón, eu estaba buscando o nome para esta personaxe, pero que mellor nome para unha fotógrafa que Perpetua, non? O sea, es cine, non? E era. Entón, eu fun roubando todo, dende o nome ata, o sea, si vemos, esta é a portada do álbum ilustrado, que por certo está a venda, é boísimo. Si tedes nenos, cativos, maiores, vale para todos, un completo fracaso comercial, co cual está moi ben que lle demos un pulo. E aquí está, na portada está toda a declaración de intencións que eu tiña, non? Dun lado hai moitos referentes que se ven claros, non? Está dunha banda Vivian Maier, non? Con ese arquiconocido selfie que se fai no escaparate. Tamén está Virxilio e a Lambreta, que, bueno, que ahora xa teño outros referentes, non? Pero a moto era moi característica, non? Do fotógrafo rural. Entón, aquí está a miña declaración de intencións. É unha muller e é periférica, non? E a ela, só a ela, lle vou asignar toda a historia da fotografía. Non só está iso, tamén o fondo, a textura que ten é o álbum familiar da miña avoa. Entón, xa está, quero decir, e isto é un libro pa nenos, que ven a outra parte, non? Porque veredes que quizáis un dos motivos da falta de venta deste proxecto foi que efectivamente este non é un PowerPoint e non vos podo ensinar como é o libro. Se o compramos está guai porque o veremos, pero basicamente o que fixen nestas imaxes foi dibuixar todo o que sería as grandes fotos da historia da fotografía. Ben, está o salto de Cartier-Bresson, está o miliciano de capa, están absolutamente todas estas cousas asignadas a esta fotógrafa que non... Que, vos sodes xente imaginativa, non? Pois entendedes todo isto. E ademais, non só iso, sino que sobre esta foto orgánica que eu me xenero, primo moito a autoras femeninas, está Imogen Cunningham, está Sally Mann, está Vivian Maier, que xa vimos, está Ruth Matilda Anderson, pero tamén está Andrea, está Eva Díez, está Mar, é dicir, moita da xente da que estamos falando aí, eu a metín e a incorporei dentro de Perpetua. Ben, vamos a facer un salto no tempo e vamos a ver que 2 anos máis tarde chega ChatGPT. Bueno, chega, non sei se estaba. Eu, de repente, ChatGPT empeza a ser un problema para os docentes, non? E que pasa? Bueno, pois que unha miña asignatura que sempre pedira de proxectos teóricos e prácticos, pero teóricos, digo: "No, isto non pode ser. Aí non vou a facer nada". Entón, de repente collo este libro, collo a fotógrafa perpetua e digo: "Vamos a seguir por aí, vamos a ver que podo facer". E hai un exercicio hexemónico, non sei se hai moito docente por aí, pero unha cosa que soemos facer cando explicamos fotografía é contar, copiar cuadros, ¿no? Para ver como vai, como se utiliza a iluminación, para traballar un cuadro, a composición, ver, localizar, análisis de imaxes, entón, todo isto. Ben, entón o que eu collo é este, o sea, eu sempre o fixera con fotógrafos coñecidos, pero de repente decido ir un paso máis adiante e decido facer algo tan sinxelo como unha inversión de xénero. Vale? Donde había unha imaxe cunha muller, meto un home. Donde hai un autor, meto unha autora. Cambio o nome, xa non teño a Irving Penn, ora teño a Ivy. Pen, pois, bueno, os rapaces a veces se volven creativos e entón, pois eu que sei, en vez de Man Ray, pois Ana Rey, é dicir, todas estas cousas as van xenerando eles, non? Pero cambiamos simplemente o nome, simplemente o que se ve, invertimos xénero, non? E entón isto o primeiro ano, non? O primeiro ano comenzamos primeiro cunha selección de autores, que é o que estamos falando. Eu quería, claro, isto é unha práctica docente, non? Entón, o único que quería era que traballasen e que fose útil, non? A medida que traballamos. Entón, na selección de autores, eu empezo a poñer un pouco de, como se chama, de pegas, non? É dicir, non valen todos os autores. Ten que ser unha imaxe icónica, ten que ser favorezo que fagan inversión de roles nas imaxes masculinas, por exemplo, pensando en que se vexa claro a intención. Isto demostrouse un erro, quero decir, e isto é algo que logo aprendín, que podía dar o que fora, que podía deixar que calquera imaxe fora perpetuada, porque o xénero, o cambio de xénero, a visión do cambio de xénero era moi heavy. Entón, primeiro o que facemos é un bocetado e unha toma, que logo acaba convertido, pois, nunha imaxe referencial. Non? Claro, esta foi unha das primeiras imaxes coas que traballamos, non? Entón era Irving Penn convertida en Ivy Penn e cambiar simplemente a boca, non, do home pola da muller e tiñamos a imaxe. Es un éxito, non? Dixen eu na miña cabeza. Pero que pasa? A medida que avanzaran, Nan Goldin xa le dende o primeiro momento, xa queren facer Nan Goldin, non? Pero eu digo: "Non, home, non, vamos en moda, non?" Pensando, o sea, pensando que estas cousas obvias iban a funcionar moito millor, non? Claro, e entón de repente un se empeña en que quere facer Nano Goldin, e digo: "Pois Nano Goldin, veña, tiramos millas", porque daquela xa tiñamos 30 fotos que molaban, non? E digo: "Ostras", claro, é que fixádevos como funciona, non? O nivel de estructuras que temos asentadas e que damos por certas sin nos darnos de conta, non? É dicir, cando de repente o que eu imaginaba que iba a transmitir esta imaxe non ten nada que ver co que transmite, non? Pero curioso, a paliza sempre parece que a deu o mesmo xénero, non? Quero decir, isto vai así, entón digo: "Ostras, que guai que de repente eu que vas", o sea, claro, dende o rol do profesor un pouco sabichón e un pouco chulito, non? Entón ti empezas coa historia de, vale, pois estas imaxes funcionan e estas imaxes non. E de repente te das conta que o proceso é moitísimo máis interesante ca iso, non? E que de repente empezo a dar barra libre e empezan a coller calquera das imaxes, non? No medio van facendo as máis icónicas, non? A miliciana, bueno, aquí é cando probamos con un celebrity saber como quedaba, non? Echamos a Yolanda Castaño e a Olga Osorio, que as tiñamos perto, non? Para darlle un pouco de pulo, un Man Ray, bueno, van facendo moitos tal. Chegamos a este, non? A Feininger. Dicimos: "Va, Feininger, aquí un cambio de xénero non se vai a notar tanto". E certo, non se nota, pero a nada que rasques, a nada xa o tes. Entón, de repente, me acordei que a estética fotográfica de Joan Fontcuberta ten o photojournalist, non?, de Feininger de portada. E dixen: "Ah, carai, pois aquí sí que temos algo que decir, non?" Temos que decir, por exemplo, que das 14 textos que hai, só un está firmado por unha muller. Entón, comprei, que me costou un huevo, atopar en Wallapop un exemplar de segunda man de esa estética fotográfica, porque logo cambiara a portada, pero atopeina, recortamos, integramos e cambiamos totalmente o prólogo, o sea, o índice. Ahora son todo tías e un tío. E lle puxemos unha lapela poñendo "este exemplar foi perpetuado" e xa temos o proxecto, non? Che Guevara, Cartier-Bresson. Ben, no medio de todo isto ocúrresenos outra cousa máis, non? E é que pasa se abrimos aínda máis estas imaxes, non? Que pasa se construímos unha escenografía onde poder apropiarnos desa imaxe que agora está firmada por unha muller e deixar que a xente interactúe sobre isto, non? E o que pasa é que nos inventamos unha cousa que se chaman os fotoramas, vale? Os fotoramas son estructuras escenográficas inmersivas onde ti vas e fas a foto que toque, por exemplo, a esquina de Ivy Pen, que. Logo nos copiou Marta Ortega, pero nos o fixemos. E a nosa estaba mellor. Non digo nada. Isto foi secreto todo, eh? Pero sí, aquí tiñamos a Ivy Payne, a esquina, e nós o que queríamos copiar era a foto de Truman Capote. Esta de aquí. Bueno, aquí temos os meus fillos, porque, bueno, como boa nai que son, sempre quero presumir en todos os contextos, incluído este. Pero aquí temos algo máis. Que pasou con isto? Pasou que empezamos facendo estas imaxes e acabamos facendo o que fora. Quero decir, volvimos a retomar a imaxe e pillala dende raíz. É dicir, pois aquí estou eu posando de outra maneira dentro da esquina, pero temos como centos de fotos de como a xente reaccionaba coa esquina, porque estos son proxectos que vamos movendo por aí, no? Entón, por exemplo, estivemos pois no Culturgal, este é o do Culturgal do ano pasado, e estas son as tres imaxes, porque nós tamén, como, bueno, somos da Coruña e vemos que a MOP está tendo tanto éxito, pois nos vamos ao rebufo, non? Entón, Irving Penn, vale, os perpetuamos todos, non? E entón o ano pasado levamos a Ivy Penn ao Culturgal e collemos estas tres imaxes que son os aborígenes, as afganas e as máscaras. E pasa algo moi curioso con estas imaxes, non? Collimos, o sea, máis que nada as aborixes e as afganas pasaba algo moi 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 interesante. Quero dicir, todas estas cousas que perpetuáramos e que funcionaran daquela maneira cando estaban sendo perpetuadas, que era tan visual, non? O que se veía, de repente en algo tan castrante como un burka, desaparece. Quero decir, cando nos ensinamos o que están... Andrea, creo que estás aí. Cando nos ensinamos o que estamos facendo e poñemos esas telas por enriba, non se nota se é un home ou unha muller, non? Entón surxe un paradoxo. Funciona así e funciona tamén co tema dos aborixes, donde en realidad volve a ser outra vez a mirada, non, do home sobre o colonizado, non? Entón, isto dá que pensar. Nos estamos traballando perpetuando por fases, non? Entón, por un lado están as imaxes invertidas de xénero, por outro lado están todos estos fotogramas que facemos e doutra banda estamos obviando conscientemente o estudio do significado das palabras, das imaxes que estamos facendo. Non o estamos facendo por preguiza, nin moito menos, sino que estamos facendo porque a noso interese é construir un archivo moi grande, generar moitas cousas ademais que xurdan casi do azar un pouco, non? Das elecciones como limpias dos rapaces. Entón, quero evitar o erro que cometín ao principio cando intentaba seleccionar os autores. Vale, entón, o que estamos é facendo un arquivo agardando por alguén que o quera interpretar. Eu o deixo aí, por se alguén se anima en algún momento. Esta é outra das imaxes que levamos, que son os beizos de Ivy Penn, e aquí o resultado. E a maiores tamén levamos sempre a un fotógrafo galego. Neste caso era Pepe Suárez, Pepa Suárez. O estudo que escoitamos hasta aquí, que está genial, estivechedes buscando e indagando no pasado, no, por esas pegadas ocultas destas mulleres que estaban. Claro, a opción que nos facemos en perpetuando es apropiarnos do que nos roubaron, non? Directamente, é unha acción de militancia, non? Entón aquí, pois, temos o Gaivota, temos os mariñeiros e temos Anxela Avari. Este era un fotograma moi guai, porque parecía moi cutre, moi cutre, moi cutre, pero logo quedaba xenial. Entón, nos facemos sempre un estudio super exhaustivo e moi riguroso sobre canta xente que coñecemos cambia a súa foto de perfil despois de pasar polo Culturgal, e este foi un grande éxito. De Virxilio Vieitez, bueno, aquí o temos, Philip Halsman, este fondo que non es nada, vale, un fondo blanco, claro, pero que estamos copiando as estrategias de xente de primeira fila. Entón, claro, as fotos nos quedan moi ben e te permite ademais contar o rollo de como funciona todo isto e afirmar que foi Philippa Halsman. O estudio de Perpetua, donde collemos bueno, refacemos un estudio de principios de siglo, e este que non o chegamos a facer, porque non tiñamos pasta, porque isto é unha das cousas que pasa cando mezclas creación e docencia, que andamos sin un puñetero duro. O sea, quero dicir, estamos xuntando dous tipos de pobres, os artistas e os profesores. Entón, aquí a donde vamos? Pois temos que andar suplicando por donde vamos. Bueno, eu vouche pedir un favor, Anxela, podes mirar dentro da miña mochila? Porque que hai unha parte que sí que quería ensinar e que teño o PowerPoint, está na miña mochila. Vale, ao pasar pasei outro que non era. Porque estas cousas acontecen cando sigues tendo críos pequenos, vale, que non che deixan dormir. Entón, cando eu enviei isto, eran creo que as, non sei, 7 da mañá e levaba dende as 4 da mañá desperta. Entón, si é viable e é posible, a mí me gustaría que pasáramos, se atopo, Estas son as típicas cousas que me pasan a min e antes lograba disimulalo e nadie o sabía. Vale, pero isto é a miña vida. Verá, non atopo nin o pendrive. E iso que esta mañá o collí. Non hai un pendrive No, aí? no, aquí Vale. tes o móvil. Este é o Ah, teu aquí. móvil. Aquí, aquí. Ah, sí que me perdonéis. Vale, debe chamarse Consello Cultura Galega. Non sei, me deixas con esto e... Ah, porque vamos a entrar aquí directamente. Vale, perfecto. Bueno, sigo. Entón, agora mesmo o que está este proxecto estamos traballando cos novos fotogramas. Os novos fotogramas xa partimos dunha base de que queríamos legar isto a outro ámbito escolar, vale? Entón, deixamos de traballar solo co alumnado da miña escola e empezamos a traballar con nenos. Empezamos a traballar tamén con adolescentes. E foi moi guai. Entón, isto é o que quería ver se estaba. Quedan 5 minutos. Vale, aquí está. Este é o PowerPoint. Que alegría, por favor. Pero non vos lo vou a poñer enteiro ni nada, eh? O sea, solo vamos a... Mira, esta miña libreta e esta que vos decía. Vedes que ordenado tiña todo? Bueno. Bueno, estos son os de Irving Penn que fixemos o ano pasado. Isto xa vedes que o tema beizos deu pa moito. E estos son os que levamos este ano, vale? Entón está Bailey outra vez, bocetado toma, mira que ben vamos. Vale. E isto é por donde íbamos, o sea que aí estamos correctos. Estas son as exhibicións, aquí estivemos, mira que estou falando. E aquí está na escola. Esta é unha colaboración que nos temos cos da Facultade de Belas Artes, que Mar Caldas participou 2 anos con este proxecto, que pasa que ela conta que ten pouco tempo de traballalo co seu alumnado, entón esta imaxe sí que me parece moi interesante, por eso ya rescatei. E aquí está o traballo que estamos facendo cos rapaces de primaria. Claro, isto é un subidón total, porque os pequenos, os cativos, as crianzas son como explicarvos? Fans, en general, non? De calquer cousa, pero cando ti lle traes e lle explicas e lle tal, se pasa claro, nos facemos logo unha enquisa e preguntamos que queres ser, non? Quen quere ser fotógrafo? Claro, tenemos un éxito de un 90% de adoctrinamiento hacia la fotografía. Bueno, e aquí está, isto que quería poñer. Non isto en concreto, porque xa vos lo vai a contar Andrea, entendo, pero sí o que fixemos con ela, que perpetuar a Andrea. O sea, es ese nivel xa. Está siendo perpetuada. Teño unha pegatina que coloco cando coñezo a alguén que foi perpetuada, voucha poñer o sábado venres que ven. Vale? Entón, este foi o primeiro que perpetuamos. E bueno, o sea, quero decir, non reflexionamos nunca sobre eso, pero é verdad que a imaxe cambia, non? Cando se ve así. E logo o que fixemos foi porque isto todo estaba falado con ela, e entón eu decía que foi unha cosa moi divertida cando fixen cos nenos e logo a imaxe agresiva e tal. E entón nos quixemos probalo con rapaces de cole, pero cousas de política escolar non nos deixaban que lle deran bicos, entón tivo que ser esta cousa así tal, pero foi moi divertido, de verdade, non? Entón logo sacamos as fotos tal. E logo levamos a un instituto e aí foi el fotograma estrella. O sea, todos morrían de ganas de andar bicándose uns aos outros. Foi unha cousa moi lúdica, verdad, que isto foi ano pasado, solo traballamos en dous coles e que é algo que eu creo que se o traballamos máis vamos a lograr moitísimas cousas aí, non? Porque obviamente o que chegamos non é onde vamos. Vale, aquí temos en proceso, outra vez, que hoxe a estrella invitada deste ano vai a ser Andrea, como xa dixen, a Bailey e tal, porque Australia Mob, pero ti por voluntade nosa, e isto que estamos facendo, ahora mesmo estamos facendo incorporados, non? Que esta imaxe que ti ensinache algún? Non, te la Sí, ibas a ensinar. Cortar o Vale. Ui, disculpa. Bueno, pois estamos nelo, e estos son partes, por exemplo, das... Eso non o chegache a ver, non? Bueno, esto é unha primicia, isto saliu do forno outro día e inda estamos, o sea, inda non temos as imaxes impresas. E isto é como a, bueno, aquí pon incorporados, pero isto é desapego, e isto é o traballo que estivemos facendo, non? É así a primeira vez que as ves, non? Bueno, pois son as imaxes que nos refixemos de Andrea cambiando de xénero. E eu creo que aí, non? Xa estamos ben de tempo. Estamos perfectas. Gracias. Bueno, moitas grazas. Olaya. Nada. Esperemos que Andrea pola tarde poda seguir falando da súa obra a pesar deste aperitivo que tivemos pola mañá. Bueno, moitas grazas. Queda aberto, temos aínda 15 minutos para poder facer preguntas, tamén, por suposto, Carmen. Bueno, pois tedes agora a palabra, o que queira comenzar. Non hai ningunha pregunta? Sí, seguro que sí. Andrea? Queres preguntar algo sobre ti? Non. Non hai ningunha? Bueno, pois non sei se rompemos un pouco o xeo desde aquí. Eu queríalle preguntar para a Carmen, que dos temas de todo o que comentou e falou, bueno, nesta charla tan interesante, había un tema que me pareceu interesante un pouco para escoitar quizá unha maior reflexión túa, que era esa identificación da forma de mirar as mulleres sobre a fotografía, non? Que seches o caso concreto de Gerda, con esa foto da miliciana, e quería un pouco que, bueno, se podías falar un pouco máis sobre isto. Me oís? Bueno, hay gente en red. A ver, yo creo que, aunque los estudios de género en relación a la historia del arte tienen que seguir avanzando, pero me parecía interesante también preguntarme si efectivamente la mirada femenina fuera de este canon dominante tiene algo diferente, ¿no? Entonces, cuando observas esa mirada fuera del canon dominantes, efectivamente se ven cosas distintas y se ve una mirada distinta, una creación, lo ha explicado muy bien ella, ¿no? Cómo tratamos el cuerpo y nuestra relación del cuerpo, el interior y el paisaje de manera distinta, cómo colocamos la línea de la mirada y el horizonte en igualdad. Por ejemplo, había ahora una exposición que se le ha dado mucha publicidad en Madrid de los 125 años de la Casa Leica, que es de todos los fotógrafos y fotógrafas que trabajan con esta cámara de pequeño formato. Y yo hice el ejercicio, porque hay bastantes mujeres incorporadas realmente que utilizan la Leica, ¿no? La Leica, lo decía también, facilita, que es una cámara, esta es la Contax, la Leica, cámaras aunque son caras, porque la primera M2 es una cámara muy cara y no cualquier mujer de cualquier clase social puede acceder a estas cámaras, pero hay una incorporación masiva también por la historia y el contexto de mujeres al campo de la fotografía. Y hay muchas que utilizan Leicas. Y entonces hice el ejercicio de observar si había alguna diferencia entre estas mujeres y estos hombres que utilizaban la cámara. Y efectivamente hay un porcentaje, lo tengo en casa más o menos, pero hay un porcentaje como del 80% en el que se ve que la mirada cuando es un retrato está de igual a igual y no hay muchos menos contrapicados, hay muchas menos fotografías tomadas desde arriba, por ejemplo, cuando están trabajando temas coloniales, ¿no? En estos reportajes sobre África o sobre otras culturas ajenas al occidente, la línea en el horizonte es de igual a igual y no hay tomas que suelen ser las de ellos, las de los varones, mucho de arriba abajo, mostrando esa superioridad intelectual y que se traslada a la mirada, ¿no? Entonces sí se observa, y era un porcentaje muy alto, en la línea del horizonte variaba cuando las fotografías estaban tomadas por hombres o por mujeres. Moi interesante. Hola, moitas grazas a todas e a todos. Pareceume moi interesante todas as charlas. O que quero traer aquí, por ser un pouco incordio, todo o que queda fora, que é toda a realidade da representación fotográfica das mulleres, que aquí estamos salvando, non? Porque estamos como tratando de reivindicar outro tipo de realidade de mirada. Pero eu cando vou a ver as recopilacións de historia da arte ou de historia da fotografía de asociacións fotográficas galegas, toda a arte que se consideraba arte fotográfica dende os anos 60 ata principios dos 2000, os anos 90, claro, alucino, non? Porque hai moi pouquiñas autoras e hai moitísimas mulleres retratadas, non? O sea, a maioría son corpos de mulleres como obxectos. E iso sigue estando totalmente vixente na nosa sociedade hoxe en día dunha forma brutal cas novas tecnoloxías, non? Entón, paréceme super importante o que vos estades a tratar de rescatar e de explicar, porque tamén hai outras realidades, tamén están outro tipo de persoas con outras miradas que ademais se nota que están dende outras posicións. Paréceme importante que estes microactos que estamos a querer a facer de reivindicación existan e teñan espazo tamén, non? Pero é verdade que fora desta burbulla a realidade é aplastante, non? Neste momento, sobre todo co tema das IAs, que xa é como un desparrame alucinante. E nada, que moitas grazas. Non era unha pregunta. No, sí, pero no, era para apoyar tu argumentación, porque es verdad, o sea, nosotras hemos estado ahí desde el principio disparando, pero también hemos estado ahí desde el principio como cuerpos para ser contemplados, pero a lo largo de toda la historia del arte, ¿no? Y entonces también es muy interesante cuando esos cuerpos que nos contemplan desde antiguo, hacemos nuestra propia mirada y nuestra propia lectura del cuerpo, ¿no? Era para coincidir contigo. No, eu quería engadir só unha cousa que falta Agora eu quero reivindicar, e así o levo facendo tempo, levades traballando moito tempo, a investigación está feita, os datos existen, o que nos falta moito é divulgación. Divulgación dos materiais, divulgación dos nomes, dos rostros das persoas, dos traballos, en donde hai que divulgar na esfera do público, no ensino en primeiro lugar, no ensino reglado, no ensino, en todo o ensino, e logo no espacio público. É dicir, moitas das actuacións culturais están feitas con diñeiro público, son os nosos impostos quen paga todo isto. Por tanto, temos obriga de reivindicar que efectivamente esteñades. Digo esteñades polas que estáis aquí, que esteñades todas, que esteñamos cas nosas imaxes, cos nosos comentarios, cas nosas críticas, todo eso. E eu creo que isto é moi importante. O sea, vos tedes feito o traballo de investigación, ahora hai que conseguir que eso se saiba, se coñeza, e será porque non hai instrumentos para divulgalo, eh? E soportes, e métodos. Entonces, eso é o que nos falta, E aí é onde está neste momento a loita fundamental. En conseguir que todo o que hai o saibamos, coñezcamos e este na esfera do público. Por eso, porque o diñeiro público é noso. A ver, eu aquí así, meténdome un pouco, como docente, digo, sí que, o sea, todo eso é innegable, é certo. O que a mí me preocupa moito é a deriva que está vendo agora mismo, é dicir, que toda esta información que os rapaces están sacando de sitios que a saber de onde carallo sacan, non? É dicir, e claro, eu o teño moitísimas veces, eu no, na escola onde estamos, na escola de Imaxe Son, está ao lado de, o sea, compartimos edificio con outro centro, que é o centro de Someso, que hai ensinanza básica de FP, non? E entón eu sempre falando con meu alumnado, que é moi sensible a estas cousas, é moi fácil chegar a eles con isto, non? É dicir, nos traballando con Perpetuando é unha gozada porque vas vendo o que decía Andrea, non? O sea, aquí se pon de manifesto claramente o papel da muller diante da cámara, non? Pero incluso non solo polas poses, polas actitudes, tamén os vestiarios. De feito, moitas veces cando estamos traballando coas imaxes, eleximos si manter ou non manter vestiario, non? Porque podemos facer a mesma imaxe vestindo con roupa característica dun home ou dunha muller e a veces só se entende a imaxe, temos aquí o exemplo, por exemplo, de Irving Penn e o tacón, non? É dicir, que parte do que estamos, quero dicir, que tan intrínseco, estructural e tan gráfico dende tantos ambientes, sabes? Que os rapaces o ven moi claro, non? É dicir, si tú cambias o tacón de Helmut Newton, vale? E o cambias por unha bota e de repente entendes o que é a opresión da muller, non? Claramente, o sea, simplemente necesitas un obxecto, non? Entón, o meu alumnado sí que vexo que está hipersensibilizado con estos temas e a eles é moi fácil de chegar. A realidade que vemos cando saímos ao patio é outra totalmente distinta. Entón, eu creo que temos un problema de que hai unhas canles que son máis masivas que nunca e que son máis inabordables que nunca, polo menos dende as institucións clásicas, non? Que aquí temos un verdadeiro problema, é dicir, TikTok, Instagram, quero dicir, estos tíos están sendo bombardeados con verdadeiras salvajadas e non teñen un espírito crítico por detrás que lles faga ver que hai de verdade en todo iso, non? E eu creo que si vamos a reivindicar algo, xa que estamos, me vou a vir arriba, falemos de generar un espírito crítico dentro do alumnado en primaria, en secundaria, que quero decir que eu creo que estamos fracasando moitísimo con iso. E eu o vexo dende os libros de texto, non? Que quero decir, historia, non? Cando estudiamos historia, a historia que estudiabas era reyes, non sei que, revoluciones, ta, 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 e logo viña o momento do comentario de texto, non? E entón, no momento do comentario de texto entraba o que sería a visión crítica da realidade, non? Eu ahora mesmo collo os libros de terceiro da ESO, de historia, non sei que, non existe eso. Existe o pensamento crítico institucionalizado. Quero decir, el colonialismo era malísimo porque no sé qué, no sé cuánto, en un resumen de dos páginas, de dos líneas, o sea, é unha cosa flagrante, porque eso é o que estudian, pero non entenden, non? Quero dicir, entón, xa postos a reivindicar estas cousas, sí que hai que darlles unha pensada dende os canles institucionais desa maneira, é dicir, e sobre todo nestas primeiras fases de educación, vale? E despois hai que buscar unha maneira que a min tampouco se me ocurre de apoderarnos destas canles terroríficas que son as redes sociales. O sea, quero dicir, isto é a peste, o sea, isto que nos vai a joder a vida. Bueno, xa está. Era eso. E tampouco era unha pregunta. Bueno, non sei se hai alguna cuestión máis, alguna pregunta, se non son as 2:10. Regresamos ás 4:30 e se queredes o deixamos aquí. Sí que é certo que pola tarde, na última mesa redonda, o mellor temos tamén tempo para facer algunha nueva aportación ou pregunta que se nos poida ocurrir. Así que, bueno, moitísimas grazas e vémonos ás 4:30.